Bo día, son as 10 da mañá, procedemos a iniciar o pleno.
Bo día. Perdón, prego silencio na sala, na medida do posible. Nico, quería empezar o pleno xa, pero como empezamos con as económicas, falta a interventora, entón facemos un pequeno receso, de acordo? Pois se non empezábamos, pero
Bo día. Perdón. Bo día, procedemos a iniciar o pleno correspondente ao mes de xullo. Primeiro, quero felicitar de forma formal o señor Crespo Iglesias polo seu nomeamento no Senado da Nación, do Estado, mellor dito. Paso ao primeiro. Señor secretario. Pepe, felicidades, pero non te chesko. Bueno. Que te felicitei polo momento. Sí. Últimamente non lle perdo a interventora, está. Bueno, unha vez felicitado o senador Crespo, procedemos a estar ao pleno. Punto 1, por favor. Bueno, punto... Sí. Adiante. Quería unha cuestión de orden, porque entendo que seguro dá a impresión de que non hai mala fe, pero vamos a ver, nos pactamos que o pleno ordinario deste mes pasará para hoxe. Sí. Claro. Sí. Entón, eu pregunto, se pactamos un pleno ordinario, por que neste pleno non ven as actas anteriores? Porque neste pleno non ven os decretos da alcaldía. Neste pleno non ven as preguntas que nos tedes que... Claro, é que... A ver, eu pacto con vos que xuntámonos en 5 minutos... Non, teño que decir que tes razón. Tes razón. Pero as preguntas sí que... As respostas das preguntas. Non temos as actas, nin temos os decretos. É que eu... Non é unha importancia... Non están rematadas. Eu físicamente contesteinas. Sí, no, pero eu que digo é que se agora cambiamos o pleno este ordinario a semana que ven para esta semana, porque non estamos de acordo, e logo tamén falamos de agosto de setembro, que estamos, é dicir, non se acordamos que o pleno extraordinario que lle poñen orden do día, pero é cuestión de poñerlle igual. Eu este tema que me decías, eu pensei que estaba sobre o texto, non che vou quitar. O das actas e todo eso. As actas non están rematadas e meteuse un punto de rogos e preguntas e os decretos, prácticamente, tendo en conta que se copa as comisións informativas, hai moi poucos decretos, pero non hai que darlles copias. En todo caso, hai que ter en conta que son extraordinarios. Non, pero é extraordinario, pero, a ver, de acordo que é extraordinario, que cambiamos ordinario, por tanto, ten que ser igual con ordinario. Pero ves que non é cousa do goberno. Pero as actas non están rematadas e meteuse un punto de rogos e preguntas e... E as preguntas do pleno anterior dixemos que hai que responderlas antes do siguiente. Pero é que non están rematadas. Eu respondín, Eu físicamente respondín, Non respondemos, É que non están rematadas as actas do día 26 e de 30. Non, pero eu digo as preguntas do pleno anterior. Pero é que esas preguntas hai que redactarlas, hai que elaborarlas e van nas actas anteriores. E se non están rematadas as actas, mal se poden enviar para que o grupo de goberno responda, ¿no? En cuanto aos decretos, hai que ter data de convocatoria que se fixo as comisións informativas e se meteu porque son moi poucos decretos e non hai ningún en darlle copia, non hai ningún problema. Bueno, pois eu prego disculpas en todo caso, pero bueno, non é unha cuestión do goberno, máis ben de secretaria. Evidentemente non houve mala fe, creo que queda demostrado, non? Pido ao xefe da policía local que se pode pechar a porta, xa tan amable. Continue, por favor. Non, sei, a ver. Bueno, xa, pero digo, como non hai público, é que se escuta moito ruido de fora. Adiante. O número 1, expediente de modificación do Plan Económico Financeiro do Concello de Lalín 2016-2017. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Bueno, temos que aprobamos un PEF o 26 de maio de 2016. Contra este non houve ninguna reclamación terminado o período de exposición pública. Entonces, a interventora, na execución da labor, procedou a enviar o plan a través da plataforma PEFEL2 o 7 de julio de 2016. Nese momento, ela dase conta da existencia do cambio de criterio do gasto computable no ano de incumplimiento pola lei local 2015 o que fai que o importe anterior do limite da regra de gasto vese incrementado. Isto fai que teñamos que traer aquí novamente o PEF para poder incrementar en 800.000 euros aproximadamente a regla de gasto.
Este foi un criterio adoptado dentro do Ministerio do que se percatou ela na plataforma e debemos destacar que sí que temos un aforro neto do 2015 de 2.133.555,47 euros, pronto que había no 2014 de 2.530.000, co cual incrementamos 603.494. E tamén se deduceu por parte deste goberno a débena nun 10%. Hoxe fixemos no falativo que se a nosa interventora é moi escrupulosa co cumprimento da regla de gasto, cousa que lle agradecemos, a Xunta de Galicia vai a as previsións para cumprir a regla de gasto e, por tanto, saltarse a lei de estabilidade. Algo que, según pon a nota de prensa, chama a atención porque incrementaron o obxectivo do 2,8% ao 3,6% do PIB. Entonces, aínda que dependía da aprobación. Isto, según di a noticia, que detectou no supervisor das contas das administracións públicas o que coloca en equilibrio a Galicia. A Galicia non, a Xunta de Galicia. Exactamente. A miña intervención. Moi ben. Por parte do Popular. Ben. Isto que nos dades modificación de crédito, sí que teníamos aí o de sumas. Ben, fíxose no seu momento un plan económico financiero e xusto de estabilidade para incorporar ao 2016 o exercicio do 2015 o tema da compra de parking implica que no ano 2015 sin estabilidade por unha razón obvia e técnica no que toca o PEF que se presentou no momento, pois nada que decir, simplemente que unha vez que se envía o PEF a través da plataforma do PEFEL 2 comprobas ese cambio de criterio e aparecen 800.000 euros máis de remanentes. Home, eso a mí xa mo daba o corpo, obviamente non son técnico, pero xa mo daba o corpo cando nos dicía o IBI podía quedar no 0,4 e díxenos que non se daba arreglado porque se co IBI no 0,76 ao 0,4 a diferencia que estaba en torno a 400 e pico que 500.000 euros e ao final unha vez que se pode comprobar vemos que o escenario que ahora mesmo se pon na mesa hai 800.000 euros máis o cal é razonable pero xa seguía polo menos xa volve ao corpo entre as cousas porque pasou unos máis e o que teño que decir é que no seu momento basouse o PEF en dúas cousas, a solución unha na cobra que se cobraba polo parking e ademais no incremento así o poñen as notas que nos temos aquí creo exactamente dice subida tributaria do IBI de Urbana que pasou do 0,4 ao 0,46% con iso arreglábase o PEF e a aprobación do precio público do aparcamento subterráneo en 2016 1.000 euros e no 2017 30.000 euros. É aprobado que entrou en vigor no ano 16, igual co 0,4. Por tanto, benvidos á realidade. Eu que lles podo dizer é que era factible o que nos propuñíamos, que nos dicíades que non, de que pudera quedar o IBI no 0,4, a vez de ter 800.000 euros de remanentes, pois, bueno, obviamente, eses remanentes iban a valer para completar ese desfase que pudera haber, por lo tanto, en vez de 800.000 euros, pois quedaría 400 e pico, pero podíase haber baixado ao mínimo, que era como tiñamos nós, unha vez que o Ministerio obligaba a ter ese 50% dos ao 5 e estaban ao 0,4. Que tiñamos a 0,4, ao final sube ao 0,4, que xa non vamos a na discusión se impugna se os recibos dos pudientes ou menos pudientes. Está claro que nós temos claro de que a subida do 0,46 non se fixo precisamente política social, sino que máis ao contrario, porque a quen lle vai baixar o recibo é a xente que ten máis recursos económicos e de novo a quen non lle baixa o recibo. Acabas de decir que non ibas a entrar en ese debate outra vez. Sí,
pero quero deixalo claro para explicar o porqué. É dicir, nós no seu momento propuxemos o 0,4. A resposta é que co 0,4 non hai forma económica de salir para diante. Pero a túa intervención Por de ingresar 400 e pico mil euros, iso digo porque non teño aquí os datos, pero entre 400 e 500 mil euros máis ou menos recaudábamos entre o 0,4 que propuñemos nós e o 0,46. Ao final o tempo nos dá razón e hai 800 mil euros de remanente que se poden utilizar e que lóxicamente pois non soubéramos perdido que o fora o que nos deixamos encima da mesa 0,4%. Por lo tanto, entra en vigor o día 1 de xaneiro, por lo tanto, no ano de xaneiro pois non se poden facer, pero espero que o teñan en consideración a hora de elaborar o orçamento do ano 17, que agora en breve terán que comenzar. A súa intervención é hábil, case sempre, pero leva eu que intento non ser moi parvo tampouco, normalmente capto as cousas a primeira tamén. Evidentemente, o que do punto de vista formal é así. Quero dicir que o que tamén é que 3 de 4 recibos de Lalín baixan. Isto tamén poden decir o que queiran, pero é así. Non vou entrar en ese debate que decían antes. Pero o que sí é certo é que se nós tomamos esta decisión tributaria, por así decirlo, en función do criterio técnicos da casa, en este caso intervención, nos pasan. Porque os criterios non foi este goberno sabendo que había esa disponibilidade. A nos pasan, nos dinos, a situación é esta, polo tanto tedes que actuar con esta... O do 0,4 sí. Digo, tedes que actuar con estas reglas, pero cando temos o PEF, cámbiase o criterio a partir de unha modificación en xeral, senón temos outro escenario de xogo. Este pleno non é o espacio de televisión aquel, la bola de cristal. Nos non podemos ceñir o que non sabemos, tenemos que ceñirnos ao que nos dice a elección, lóxicamente. Por iso, dai a súa trampa. Nos, se el mes, por exemplo, sabemos que a posibilidade de remanente de 800.000, temos a posibilidade de actuar do xeito. Pero se se nos di, o que se nos diga en aquel momento, temos que actuar co que temos en aquel momento. Isto é evidente. Por o da súa trampa, do punto de vista formal, ten razón, pero de un punto de vista técnico político sabe que claro. Ben, non é así. Non, si é así. Eu explico porque, home, as cousas pódese defender unha e a contraria, e as dúas teñen defensa, pero unhas teñen máis lógica que outra. Vostede siga afirmando de que da 4 recibo 3 van baixar, eu digolle que non. Iso como se pode demostrar? Non sei por que discutimos, porque usted dice que 4 recibos 3 van baixar. Bueno, pois eu seguro ya vostede que a mí os datos que se me pasan son eu non invento aquí. Eso pide vostede honorar que recibo no 16 baixar e cal subir o número de todos e o número de cada comprobo e ver non é de cada un. Mire, dese que o 50% os que, de acordo co decreto ministerial, o 50% por encima é os que tiñan que pagar o 0,5, pero o 50% para baixo era o que pagaban o 0,4, seguían pagando o 0,4, perdón, que era o que tiñamos nós. Por lo tanto, é ilóxico o que vostede que pode probar de que 4 recibos 3 que baixan. Eso é imposible, sencillamente imposible. Eso é imposible, por lo tanto, aí pasarían un que son erróneos. Sobre o tema dos fondos estes de remanentes que hai, sempre tivemos remanentes importantes de Lalín. Os técnicos da casa neso son conservadores e é lóxico, fano moitos, é dicir, sempre actúan con, digamos, nadando e guardando a roupa por razón só e iso operando directamente as organizacións de todo o país, non é a de Lalín, e nese aspecto, pois, nada que decir, e isto sí que pode ocurrir, pero en algún sitio onde intervenir por colaborar para delinquir. Nunca foi o caso de la... Seguro que non. O caso. O único que digo é que ben visto a realidade, tamén lles digo que realmente unha vez máis se pode facer é porque as municipales non están absoluto dañadas, é imposible. Bueno. Non estaban dañadas, ao contrario, empezamos a abrir melóns, estaban moi solventes e, por tanto, o que si decimos é un respeto a este punto, nós xa votamos en contra do orzamento e votamos en contra do PEF e xa alegamos por o que. Por tanto, nós estamos en contra porque xa estuvemos en contra do orzamento, estuvemos en contra do PEF. Eu, en todo caso, creo que é unha boa noticia, porque normalmente con intervención, e perdón por decirlo así, señora interventora, normalmente as noticias son negativas de cousas que queremos facer, e vostede sabe pola súa experiencia, que sempre xurden problemas de punto de vista técnico legal. En este caso, alegrámonos
de ter 800.000 euros máis para investimento nos larinenses. E, sobre todo, vai a ir en partidas importantes no rural, en cultura, vai ir moi ben precisamente para os larinenses. Evidentemente, a min gustaría meter un concello que non tivese 5,4 millóns de euros de débeda. E tamén me gustaría ter saneamento en todas as parroquias en vez de gastar 17 millóns de euros en esta casa. Cada un ten o seu tipo de política de saneamento. Vostedes preferían ter este edificio. É lexítimo tipo de política. A miña, a deste goberno, estou describindo a súa, e a outra, pareceme lexítima as dúas. A súa foi avalada polo pobo de Lalín moitas veces. Polo tanto, é lexítima. Pero eu teño outro concepto da política, non? Que é lexítimo tamén, por terceira vez. Sí, pode decir o que... Por alusión. Sí. A demagoxia é irte á política. Todo ten contén. É dicir, vostedes dice, é que nós facemos esta casa, é malo porque eu estaba todavía... Non é todos os días polas parroquias. Onte pongo ao lado de onde vive o compañeiro de... Vostede leva un ano dos alcantarillados que fixo nun ano. Eu non había ano que éramos dúas parroquias. Por eso non se preocupe... Non se preocupe que iso poulo demostrar. Mire, durante un ano fixo os alcantarillados, vostedes nin invertiron en obras grandes nin unhas pequenas, porque un ano pasou un ano e ni siquiera executamos non estamos encima como podemos demostrar. Vostede pode asegurar, logo, como vai unha comparecencia a este respecto, isto de que non executaron as obras, o mellor é que era mellor esperar. Digo porque non meta pata. Mire, ora, vostede mesmo. Vos elementos de debate que pareceme moi ben do punto de vista demagóxico. O que está abrindo é vostede. Bueno. Xa está ben de por un lado a criticar esta casa e logo gastar cartos facendo vídeos desta casa dicindo que esta casa que é a leche. Entón, a min realmente, é dicir, a min díame un pouquiño de respeto a lógica. É dicir, pero se eu casa está farta de época de crise, a mí pareceme lexítimo. Se hai unha xente que incluso despois deso, parece así en absoluto. Eu nunca faría. É que non é así. Cando empezamos a fazer esta casa, primeiro necesitábamos, e segundo porque era unha época de bonanza. Recórdolle que esta casa, cando empezamos, época de bonanza, estamos falando do 2004, do 2005. Se diseñou isto era o 2003, cando empezamos a facela. Por lo tanto, era se podía facer sin ningún problema. Bueno. É certo que acabamos na época de crise, pero sabe unha cousa? De cada 3 ladrillos que hai aquí, que non hai ningún que é cemento, pero para que nos entendamos, 3 ladrillos que, de cada 3 ladrillos que hai aquí, 2 foron feitos con xestión externa para que viñera para aquí. Cousa que agora non ocurre. Porque, mire, moi orgulloso, moi orgullosos, mire, moi orgullosos, enséñanos esas contas que acabamos de hacernos, moi orgullosos, saber o mellor que a min. Moi orgullosos. Son recursos propios de la LIN. Eso podo mostrar cando queira, non hai ningún problema. Eso demostro yo que se algo coñezo eu precisamente eso. Eu podo dicir fixose e fixeronse outras cousas. Nos 80 aldeas, perdón, das 345 aldeas que ten la LIN, case 80 tiñan alcantarillado, case 80, e pódense demostrar tamén que son menos, polo tanto non son opinables. Así que 80 parroquias, 80 aldeas con alcantarillado, e vostedes nun ano ni siquiera gastaron os cartos que deixamos aí. Pero mire, deixe un paseo por favor. É de que deixe un paseo eu que digo que mágoa é de 800, non 400, e o IBI o 0,4% que o daba soportado perfectamente esta casa. Pero que sabe que non é culpa deste goberno eso. Sabe de sobra. Perdóname, a xestión fano vostedes. Non intente versar que é culpa nosa. Mira unha cousa, cando non tomábamos un acordo, calquera que fora... No, pero cando nós tomábamos un acordo, calquera que fora... Prego silencio, non sei. Cando nós tomamos un acordo, calquera que fora, con avales técnicos, calquera que fora, a oposición nos reclamaba precisamente é que eso, usted, para o que sabe, vostede nunca teñen culpa do que a culpa dos técnicos. Vamos a moi ben, que hai 800.000 euros. O problema sería 800.000 ben, pero podía, como nos dixemos no momento, cando vostede dicíame que non era posible. Non miro como é posible. Ao final teño razón. Ao final nos tiñamos razón. Pero as cousas do Concello hai que facelas coas persoas que teñen previsións que durante de 6 ou 7 meses. Oye, pero eu entendería
se foran 200.000 euros, 250.000 euros. 200.000 euros É o que é. é máis complicado. intervir. 800.000 euros é máis complicado. Eu dicía aquí no pleno que é posible deixar no 0%. Déxame rematar, Solamente Nico. eso, nada máis. Vamos a rematar. Mire, Eu creo que está todo. si non, pero era a última palabra tan amable. O xogo está un pleno, hai tiras a floxas, cada un defende as súas posturas, pero os dous sabemos a verdade. É dicir, este goberno, coas previsións que tiña, cos datos que lle pasa a intervención, ten que funcionar dun xeito, e se hai algún tipo de cambio de criterio, nos adaptar á circunstancia cambiante, que decía Kierkegaard, sabe? A circunstancia cambiante. É o que estamos facendo neste momento. E vostedes saben, se queremos facer unha especie de show, circo, para que mañan se recollan prensa, non sei que tal, a mí me parece... Non é Parece- pero vostede- teñamos razón. Vostede sabe que se no mes de outubro, cando facemos os orzamentos, intervención, tedes hai 800.000 euros máis en remanente tal, as posibilidades cambian, pero non a situación. Por lo tanto, a situación cambiou e nós adaptámonos á situación, a circunstancia cambiou. Pois teñen forma, Quere falar- teñen forma Queren falar a señora interventora, me parece. Adiante. Bueno, buenos días. Primeiro indicar que o cambio no trata maior caliente variables, bueno, variables que variables marcadas que hace outra. O tema da estabilidade o Concello ten moita marxe. Aí que no margen canchas. Embargo, o tema da regla de gasto porque tiñamos unha saúde económica viable. o tema da regla de gasto é Tiñamos unha distinto. económica Estamos viable. discutindo políticamente. É certo, é certo. Non nos conoceremos nunca. Non nos conoceremos, pero é certo. Tiñamos unha saúde económica e temos inchable. Bueno, Amigo, que me ter que reducir millón e medio de débeda en un ano. Eso me dá pena porque o mellor investí en outro lado. polos cartos que quedaron na hucha, de acordo, Sí, Rafa? claro. Ten razón. Polos cartos que quedaron Podían na hucha. estar, volvo a decir, nos sumidoiros perfectamente, pero hai... O sea, este goberno Cando ten... nos marchamos de aquí quedaban 4 millóns e Este- medio nos bancos. Sí, este goberno ten 1,5 millón de débeda menos da que nos deixaron vostedes. Pero- Isto, como diste, Pero iso é perfectamente o normal. medible non é Pero non ese, é opinable. pero ese é perfectamente normal, é lógico. É perfectamente normal co tipo de política que levamos. Estou de acordo con vostede. Bueno, A regla de gasto é un concepto de gasto calculábase antes en función do último ano que ti Pero non cumpliras, chegas a incrementado nos porcentaxes que xe o Ministerio. 14 cumprido ou incremento para 2015. O cambio de criterio imposto pola Unión Europea é que se colle o último ano de peche independiente. Tiramos ou non? Se nós non tuveramos esa situación, nós con 1 millón de euros a maiores, gasto computable que tuvemos que ter, como sabes, de 2016 para 2015, e o margen de... Sin embargo, en termos de non tuveramos ese, quere decir, ter o 14, non teríamos marxen. O xogo é subir impostos, subir tasas para poder dar a regla de gasto. Foi o concepto técnico. Técnico. Foi incrementando un tipo de reducir menos a cantidad a restar na regla de gasto. Como vedes, tamén ven aí reflexado, son 200 a restar no PEF. De acordo, iso Sí, que é a nós así. ten ocurrido máis veces, que haxe este tipo de presións é lógico, Bueno, pero podemos rematar isto, eu xa. deste punto quedome con dúas cousas. Unha, que tiñamos razón no do 0,4%, que era perfectamente asumible, pero que o anterior goberno deixou unha saúde económica viable. Quedome con esas dúas cousas e votamos en contra e listo. Pois, dito eso, vou pechar este Vale. debate dicindo que dinos a evidencia que é exactamente o contrario. Pero bueno, está ben, é exactamente o contrario. Procede a votación Medible. deste informe económico, non? Non, votos a... perdón. A proposta, perdón. Do PEF. Vamos. Votos a favor. Grupo de Goberno, 11. Votos en contra, de seguros, Grupo Popular. Vale. Votamos en contra do orzamento e do PEF. Xa, tiña esperanzas, pero bueno. Coherencia, hai que ser coherente. Ahora que hai tanto entendemento en Madrid entre diferentes tradicións que hoxe había sorte. Os votan Ahora 10 vas falar catalán no Senado, non? que te manden.
Mira, eu o lunes xa falara con Marta antes de vir ás comisións, entonces que non me daba a suma. Entón, Marta xa corrixeu ese erro e pasoulle ao secretario. Que pensei que xa iba no expediente. E eu xama... Bueno, exactamente, porque non había coherencia. Estaban debaixo e os que... Pero se facías a suma sí que daba. E outro erro detectado, que falei no ca interventora, e como estuvo nunha explicación... Non, porque houve... Sí, sí. Sí. Ya... Venga. A ver. Entonces, bueno, ese erro que era o que che estaba... Pero que é o que quedas con respecto ao documento que temos? Pois déixame 2 minutos, por fin. Claro, entonces, despois, bueno, ese erro de suma xa o falara e pasou o señor secretario xa o lunes a modificar. Pero agora, volvendo a ler as memorias e volvendo a facer unha composición de lugar, resulta que faltaban cantidades, porque sí que vai unha memoria de vai a dotar de publicidade, de difusión publicitaria das actividades dentro do Concello, que vai explicar partidas vai a destinar, e, sin embargo, no sumatorio non aparecía. Agora ven como 8 TVs, porque ven a corrección axustándose as memorias presentadas. Entonces, Bueno, estas son boas noticias, que temos gastamos máis a xente, non? bueno, entón empezo a... Entón, resume, que é o que ampliar e que é o que quitades. Ti Vale, pois vai mo entón- grau, non tienes con papeles que me das non me das papeles que para ler necesito media hora. Mira, pois, por exemplo, estas de crédito que veñen de minorar uns e incrementar os outros van nos permitir ampliar os AF en 100. Pois vai vos a defender a proposta, Nico. Vamos a invertir en promoción cultural do rural para que todo na maior medida do ocio e na romaría vai quedar en 21.000 euros, que antes estaba en 10. Bien, vamos a ampliar a partida de subvencións culturais, había varias demandas, isto está en 5.000, a cantidade que nas comisións. Ampliamos as partidas de festas populares e festexos para poder levar a cabo as actividades de contratación de alumeado e escativo en 20.000 euros, que tamén xa estaba recollido na memoria anterior. Feiradeza de 10.000 euros, que tamén estaba recollido na memoria anterior, e faltaba que está a memoria de das actividades que 1.000 euros, 3.000 a cultura, 3.000. Entón, eso danos un total de... Ben, arreglado esa básica de sumas, bueno, eu aquí o que teño que decir é que a documentación que tiñamos, o que queda claro é que ese aumento que vai ser de 35.000 euros e que agora vai ter... Non iba a ser realmente o que... Agora son 70.100. Ben, este aumento, supoñolle pega de que realmente para promocionar cousas tamén hai para publicidade e propaganda, cultural, publicidade e propaganda. A verdade é que con 15.000 euros van directamente, al non contamos onte, 15 euros van directamente a publicidade. Tal, É así. 9.000. me salían, porque mire, promoción cultural, publicidade, 3.000. Promoción cultural, actividades culturales deportivas, esa non. Promoción cultural, outras transferencias, se ves unha letra pequena, puñía que era difundir Van para as mesmas, cuestións, por lo tanto, esa é propaganda. Vídeos que imos
en promoción de la LIN, non é autobombo diferentes sectores de... Eu vexo aquí festas populares e festexos, 20.000, apoio a promoción da comercio local, feiras de actividades culturais, feiras, publicidade e propaganda, 3.000, é dicir, hai moitos apartados que pon publicidade e propaganda. Publicidade está ben poñelo, pero propaganda... Cando te enteres, Pepe, cando te enteres, o señor Crespo, cando te enteres de algunhas partidas que vamos a ver, vas a estar máis contento, me caso. Eu que digo... Ou menos, según o vexes. Esta referencia, esta modificación de crédito, vai para propaganda se a mitad do mesmo, polo tanto, para menos excesivo. No, Parece eso excesivo. Tiña razón. Propaganda é para... Necesitabas media hora para mirar o papel, sí. Estaba isto da... Non, se teño que lelos todos, 10 foles ou 12. sí, que eso. De feito, molestalos que nós tiñamos detectados eses errores. Xa me dixaches antes. Por tanto, é porque non molestamos lelos. Mire, todas estas chismas amarillas que hai aquí son fallos. Bueno, fallos, que nós tiñamos que preguntar. Son fallos que algún deles ao mellor ten explicación. Ben, para debatir, para rematar pola parte o debate desta modificación de crédito, decir que a modificación de crédito sempre as houbo, agora pois non é unha excepción, o que eu que voto en favor de que en vez de máis fondos a temas sustanciales meteñen moitos fondos a publicidade e propaganda. Sí. Pareceme ben, é lexítimo, pero non estamos de acordo. E logo, non é que é sustancial aumentar o SAF un 25%, entender libre concorrencia. Por suposto, pero aumentar o SAF, por certo, que vostedes se andaban por el platillo como se foran fondos propios. Vexo xa na prensa que se incrementan 30 na do conselleiro. No. Pero é que é un no, Galicia. Pois, non somos capaces de traer nada de fora, Perdóname. É Claro. que eso, perdóname, me sorprende porque eso doulle o conselleiro para todos os concellos de Galicia. Teño un concepto dese conselleiro. Fíxese un De que o que nos dou o incremento que dou SAF, vostedes sempre que ten a oportunidade na letra pequena está, pero na roda de prensa aumentamos 30 personas desde que empezou a legislatura no SAF. Non te fastidia porque cho dou a consellería, pero é que non dou yo a todo Galicia. Mire, pois Todos os estou SAF. Todos lle doe, parece que non temos papéis. Aí van eu miro bastante mellor que a vostede. Vale, van 7.000 euros por incremento que vai atender a 11 concorrencia que paga todo o concello. Todo o concello. E significa que o ano que ven... Pero canto incrementou a Xunta este ano? Canto incrementou a Xunta este ano? Pois, que ten a obrigación de, sí, no, de facer a dependencia. Porque parece que no. atender os dependentes. Diga que ten que... Pero de regalo fala vostede que vende incremento da Xunta da súa cando é vostede vendedor, punto, un vendedor. Perdón, e a parte o concello tamén lle corresponde unha parte. Sí, claro, normal, pero é que é perfectamente normal. Usuario, hai o copago. Bueno, entón paga o usuario, paga o concello e paga a Xunta. Sí, e sube un 25% a libre concorrencia. Vamos a tratar este tema, pero parece... Aí o ten, 7.000 euros para daqui ao remate do ano, que comprometen 20.000 euros máis para o ano que ven. Se había 75.000 menos, perdón, menos. Había 1.000 euros. E se aumentamos a 21.000 euros, está claro que estamos aumentando un 25% de libre concorrencia. Vale. Como que 7.100 para incremento de asistencia para un cuatrimestre. 7.000 euros, 15.000 para a propaganda. Parece Está ben, a mí o que me gusta... Ben, pero non compromete. O xa compromete para o ano que ven. Aumentarse non lle vamos a dar o cuatrimestre, son 21.000 euros máis. Eu imagínome outro día, vamos a rematar. Eu imagínome outro día cando salían en, non sei se eran os datos que decían que se destinaban a políticas sociais o doble, que, claro, a partir de aí eu creo que pouco ten que demostrar este goberno. Bueno, hai que demostrar coas políticas sociais todos os días. Pero claro, cando ves os datos son do que se facía antes, é como para estar caladiño, cada un pode decir o que queira. Despois é moi curioso que, por unha banda, cando poñemos os é que non fomos capaces de conseguir outra administración, cando conseguimos outra administración é porque era para todos. Bueno, os políticos está ben, a realidade é a que é. A realidade é a que, e por riba, este alcalde, falando ben do conselleiro,
que, como sabe, o trato dende que teñamos 13 anos, pois é curioso. O círculo total. Procedemos á votación, entón, desto. Votos a favor da proposta? 11. Votos en contra? Continuamos, por favor. Queda 9 que 10, non pasa nada. Bueno, pois traemos aquí a estreno a adxudicación do que resultou o suministrador da enerxía eléctrica. Agora imos ter un único suministrador, o que nos vai a permitir que chegue unha sola factura da luz, non 800 e pico como estaban tramitando no Departamento de Intervención, o cal lle restaba moito tempo de traballo efectivo para poder dedicarse a outras actividades, porque eso todo é un proceso. Presentaron 5 empresas: Gas Natural Servicios, Alstom SL, Aurea Energía, Iberdrola, Sport Solution Group, e resultou adxudicatoria porque a que cumplía o criterio precio máis beneficioso era Gas Natural, cumplía todos os requisitos que se recollían nos pregos que foron aprobados aquí xa nun pleno, tamén a comisións informativas. Entón, a partir deste mes vamos a ter un único suministrador eléctrico que será Gas Natural. Adiante. Ben, o suministro de enerxía eléctrica dende que é un tema importante e do que sempre nos preocupamos porque sempre houve un consumo de enerxía eléctrica importante en calquer concello, pero o noso non é unha excepción. Simplemente os resultados vamos ver que o que dan de sí. En todo caso, eu visto as propostas, a vostedes non lle extrañaron esas propostas das empresas. Non digo que vostedes manipular menos, non estou nin sequera, pero as ofertas que se presentaron a min chaman a atención algunha delas, pero bueno, en todo caso, que o suministro de enerxía eléctrica no Concello o leve esa empresa é perfectamente normal, é a que máis infraestructuras ten aquí, polo tanto, pode ser unha boa oferta, e logo nós neste momento vamos ver como funciona, non temos nada que decir, simplemente que se sacou o concurso e a mellor oferta hai que darllo, non queda outra, e logo esperemos este tipo de sacar a xestión e non facer nós estudios para facer un aforo enerxético, unha empresa sacar a concurso o suministro e máis o mantemento do alumbrado, porque o mantemento do alumbrado neste pobo ten unha cuantificación importante. Entonces, como é que se chaman esas empresas? Son eses. Nós habíamos feito un estudio que creo que non o ten feito ningún concello de Galicia. Habíanolo feito INEGA, escollera un concello de menos de 5.000 habitantes, outro de menos de 10, outro de menos de 20 e outro de 20 a 30, de 20 a 50. Ese estudio feito, que está aí depositado, pois aconsellábanos por facer un ES, sacar a concurso un ES, o suministro, porque eles eran capaces de conseguilo probablemente máis económico que a nós, e máis o mantemento do mesmo. Bueno, nos houbéramos ido por esa vía, vostedes quixeron leválo por dúas vías distintas, unha sacar a concurso mantemento como fixeron e outra sacar a concurso suministro, e parecenos ben, pero nós queremos que se aforrado máis facendo un ES, sacando todo un ES, que unha empresa, nos ou quen sexa, levara o mantemento da instalación, porque é unha IVA que é moi difícil de arranxar, que, ben o vedes, tedes unha empresa que ganou o concurso, ten os seus máis e os seus menos, ás veces tarda moito en arranxar, algunhas millas están apagadas, siguen apagadas, é dicir, anda a saquearse porque non lle dá o carto para máis. En todo caso, o aforro enerxético, sin dúbida, é algo importante, é unha parte o suministro, quantos anos vai? 2 anos, non? Un ano prorrogable por outro. Ben, nós non estamos de acordo, pero eu pirolles que estudien a posibilidade de facer ese, porque nós teñamos eso, o estudio teñeno aí. Eliseu, quinda que está jubilado,
coñece este estudio, podenlle pedir consulta gratis, sin ningún tipo de problema, e podelles aconsellar porque é un tema dos que lle apasiona Eliseu, e ainda que está xunto, ele é o que me ha aconsellado a min de facer unha S para a línea que poderíamos aforrar moitos cartos e meter todo o suministro e máis o que non é suministro, o que é o mantemento, porque hai unhas luces prendidas a deshora, agora a empresa, como non lle conta máis, non ten importancia. Se a mesma empresa tuvera todo, xe chirei como tiría a elección para que as cousas funcionaran mellor. Que, por outra parte, o estar en dúas bandas, unha empresa de mantenimento non ten que ver con o aforro do consumo, co aforro enerxético, e, neste caso, a suministradora tampouco, pois, que é máis factible que vostedes estudiaran a ese. Nós estuvemos dando volta 2 anos, non é fácil. Hoxe xa hai máis de centena de concellos en España con eses, ou seja, xa non son os coelliños de Indias, senón que xa hai 20 concellos que teñen funcionando e que algúns deles tamén que están moi satisfeitos. Eu creo que ir a ese no futuro é que unha empresa Moi ben. é que le por outro a cara de barrer. Eu quero demostrar que pasa que como nós tamén o tiñamos, non yo quero decir, pero o alumbrado de embalación, a mitad dos días está todo apagado, o tramo entre a carretera nacional 640 e a de Rodeo prácticamente está apagado ese diario. É dicir, eso claro, porque a empresa E que chega é un as problema. nosas Filgueira tamén. Digo que seguimos con estas intervencións tan longas. Non estamos de acordo. Tomás, digo, vou empezar a pensar que non queremos o acto de Vitorino desta tarde, que non cheguemos a tempo. Bueno, señor concelleiro de Novas Tecnoloxías. Non se preocupe que antes dese acto empadroado cultural, Sí, pero convocan aquí no Concello. Teño unha axenda bastante completa, sí. Señor concelleiro de Novas Tecnoloxías, quere decir algo? Sí, no, a raíz de que saliu o tema das sedes, sí que vimos o que estaba Finega, costou non recuperar porque veu a empresa volver a ofrecer o tema e con un montón de eses. Entonces, que parecía que a nova burbulla non era inmobiliaria, sino que era de a eficiencia enerxética, da que desconfiar, e falamos con xente que non a facernos unha auditoría e antes de facer a auditoría que xa tiñamos que cambiar todo. Hacíame desconfiar, non? Entonces, falando con expertos de enerxías renovables das universidades, dixemos que o negocio das SES é cambiar todo. Cambiarías todo a lei, aforras e durante 10 anos xestionan eles o mantemento e todo, non? Que é a proposta que fan as SES normalmente. Vale, eso ten un convinte. O LED ten un ano de vida. Despois, le viví uns 10 anos. Claro. Cal é o problema? Dentro de 10 anos estarían a fallar todos os LED e teríamos que pagalos todos de golpe, non? Porque pasaría a xestionalos nós. A non ser que se puxera nese contrato que despois dos 10 anos nos tuveran que deixar todo novo. Vale, hai moitas trampas nese sentido. O que nos dicen é que non convén facer un cambio de todo a LED, sino facer actuacións nos sitios onde se este gastando, onde haxa menos aforro e ir progresivamente facendo os cambios. Con isto evitas o tema de que che caduque todo en un determinado momento, podes acometelo e o aforro queda todo para ti, porque o que fan as é, durante 10 anos fago o cambio, momento, ti colle unha parte do aforro, pero outra parte do aforro queda para ese, aí é onde ten ela o negocio. Entonces, nos estamos falando, preparar un plan de eficiencia enerxética, tamén metendo temas de aldeas e todo o que poide relacionado pois ca situacións, pois melloras nas ventás ou, bueno, mellora bastante, cousas, non? E para facer un cambio progresivo e non actuar de maneira descontrolada, seguindo ese plan e despois no Concello. É un pouco a idea que temos. Só un segundo. É un tema que eu non teño 20 en falar contigo todo día. É un tema que eu domino razonablemente ben, non moi ben, pero razonablemente ben. Si nós non fixamos foi precisamente por eso, porque as empresas moi pillas e cada unha venche vendendo a susto, pero nunca se falou de poñer todo o leque. Eso é inviable, totalmente inviable. Unhas partes teñen que ir con alojamento metálico, sería posible, outra parte pode ir con... Señor Crespo, estalle falando Mahoma do Corán, fágame caso. A ver. Digo que vostedes... Bueno, mire, que Tomás sabe moito eu destas de novas tecnoloxías non que sabe Tomás.
de aforro enerxético si se como mellor. Vamos rematando con este porque punto. levo, non por listo, sino porque levo traballado En caso, non cualifique máis e quen sabe menos, hombre. Xalo aberto, a empresa un pliego suficientemente aberto, porque nós no estudio que nos fixeron en Nega xa de que non ten que ir toda a Saled ni moito, a Saled pode ir, pero sabe como pero o é cambiar despois cambiar fundidos hasta a luminaria, é interior, pero é que iso pode se poñer no pliego, que ti podes poñerlle no pliego que orde xusto antes de terminar o contrato que che repoñan os LED todos novos, co cal xa non tens problema de que a empresa che faga pillada, porque a que ven sabe que cando terminando que é un tema complexo e podemos falar a vostede, pero non algo que lles contaron. Señor Crespo, moito a súa intervención. Bueno, vamos a tomar máis. Veña, procede entón. Votos a favor do goberno, votos en contra non hai. Manol, ibas a votar en contra. Abstencións, Grupo Popular. Seguinte punto. Concellera Lara. Pues a todos, todas. Perdón. Ben, esta é unha moción un tipo, como podedes ver, que pasa a moción tipo a cada de la LIN, non? A Asociación de Recuperación da Memoria Histórica recentemente, como do celebración ou celebración de 30 anos da sublevación fascista de xullo 80. Non dixo 80? 70, dixentes. Non, dixo 80. É o mesmo, ben. Bueno, da igual, 80 anos. Vamos, que sei. No 36, todos sabemos que no Estado español tivo lugar un golpe con iso rematou unha época que foi a Segunda República, non? E non iso, senón que ademais deste golpe de Estado militar durante máis de 40 anos houve unha ditadura fascista, unha ditadura militar que fixo as liberdades de todos os sectores populares e a represión durase non solamente a guerra, sino da ditadura militar, non? Vale, motivo isto é parte, esta moción que, como xa comentei, a Asociación pola Recuperación da Memoria Histórica publicou o Concello, fundamentalmente concellos como institucións públicas, se dirixen a esta moción e levase os correspondentes plenos. Quero destacar que o Parlamento de Galicia no 2008 xa se posicionou en contra da ditadura francesa e da Estado militar en 2008, non? Por unanimidade. O Concello de Lalín creo que xa está sendo hora de que posicionase, non? Creo que considero e estou segura de que a época franquista ou a guerra civil que houve non foi non somos ainda de condenar unha represión tan forte como foi a represión fascista. Parece que vamos obviar iso. É dicir, en Alemania hai monumentos a favor das vítimas de Hitler, non? E aquí vamos levar a cabo. O que acaba de decir usted é unha barbaridade. Manolo. Estou cando eu acabe a exposición poderás. Toda a palabra. A día de hoxe, se sabedes, a día de hoxe, Manolo, non quero despedir a ti, hai 114.226 fosas comuns. Que quere dicir iso? Pregunto, que quere dicir iso? É dicir, a día de hoxe hai muchísimas persoas que están vivas hoxe en día e que non saben onde están enterrados. E iso non se pode consentir. Non se pode consentir que a maior moitísimas familiares como ti corpo
hubo nos o adaptación Estás falando por No. alusión, Que, vamos a ver. É que eu vivín isto. E aquí houve uns políticos e unha xente que cambiamos dunha ditadura a unha democracia. E cambiamos o voto. E como voto. Por lo tanto, que eu entenda eso, habrá xente, pois habrá, non sei. Non ando preguntando por aí. Unha situación que os que vivimos eso, fomos capaces de cambiar eso. Os que vivimos a ditadura, fomos capaces de cambiar a ditadura. E os políticos que estaban naquele momento, había de moitas ideas. Que era reformista ou Foron capaces, rupturista? Digo, no, por saber. non era Podemos. E hai unha situación moi clara. Fomos capaces de facelo. E non teño máis nada que dicir. Eu vou votar a favor desta opción, non vou votar en contra. Pero vivimos esa historia. E fomos capaces. Vamos a recorrer un camiño moi bonito. Dar novas generacións, por suerte, que nós todos traballamos, e hai unha democracia ancha e amplia que todos disfrutamos e nadie está en contra de. Pero quen é a favor da dictadura? Alguén. Pero eu creo que aquí No, está... alcalde, por Dios. Pero eu creo que ninguén... No, xa non quero decir máis, porque entonces xa me acalorá, xa me empeza o calor. Bueno, vale, digo que eu me estou perdendo un pouco porque non lembro que ninguén te a ti de nada e saltaches aí, non sei, unha cousa curiosa. A ver se é o subconsciente. Señor Crespo, adiante. Ben, a parte que a confesionalidade sabemos todos a sectarios e solos digamos que cabemos fondo se yace o con tanta digo porque Galego, Pepe está votando a favor no hace absolutamente nada. No, a ver, Absolutamente. Eso é o seu subconsciente, mellor. no. Eu sou consciente tan como anos Non teño ninguna aquelas eu da súa estaba condición. estaba estudiando Perdeu que ali, pouco sabía eu Que se perdeu ali. pouco sabía de creo que constantemente tentando ollo a ninguén a confesar poden vos
por de eliminar acordos a que eu que non estou antes de acordo de eliminar eu que non podo acordar para eliminar pois é que eu creo que hai que ser Vaya rematando xa no tan fondo pareceme, tócame son ou acordos claro, o mellor é algún acordo e símbolos que dan adhesión da institución eu non a coñezo logo alguna línea é como e pedimos porque aquí eu pregunto a Lara hai algún acordo algunha distinción algunha eliminación que haxa que facer de algún acordo este punto sobra aquí refírese ao caso dele porque que o que vamos acordamos nunha moción eliminar a supresión de acordo que cales o acordo ao mellor estou de acordo Podo intervir. porque por exemplo a moción hai algún acordo aquí algunha distinción ou refírese a algunha calle que prácticamente Señor Crespo, eu lembrolle que o pleno dirixo eu. por suposto, pero eu Pídolle que remate, a ela pero que non entre en debate. mato, pero Teña. ela defendeu a moción ou contexto quere alín e acordos que hai que eliminar acordos, de acordo, dígame cales acordos ou distincións cales porque eu non sei ningún ou se non sei ningún, que me diga algún Para, queres dicir? Vamos a ver. Ben destacou Rafa, o alcalde, no caso no que asaxa, hai que ter claro unha cousa, isto non é un ataque ao antigo goberno do Partido Popular do Concello, quer dizer, non quere dicir que vos me conterei. A fixe.
Solamente la... Aquí ganin unha De acordo. casa. A democracia... Fagan... pedirlle do nada.
barato. Unha das que eu quería meter era precisamente esta dos conservatorios, que non é posible porque a propia intervención da Xunta daquelas, estou falando do goberno bipartito, que me aceptaban que os conservatorios que pasaran unha especie de asalto, entre comillas, pasaran a ser da Xunta, aceptaban o momento concreto, aceptaban o local. Pero logo houve un informe
de intervención xeral da Xunta e houve que quitalo precisamente do local, porque houve que quitalo porque o conservatorio de grade autonómica son 7 que son conservatorios profesionais e 2 que son conservatorios superiores, que son a Coruña e Vigo. E son os únicos exclusivamente os que ten a Xunta de Galicia. Os restantes, que hai por todo Galicia, que son un feixe deles, son de titularidade municipal. Por lo tanto, no momento, tendo boa intención o goberno galego de intentar, era en épocas de bonanza, aos conservatorios, porque si os conservatorios sempre viviron de limosna un pouco, algo que daba a Diputación, por certo, non son efectivamente 18.000 euros, senón 1.000 euros Paco, como ven as temas, e xa me parecía, por iso comprobei, xa me parecía excesivo, tamén vos conta, pero non son 118.000 euros, pero que sepades que parte da culpa de que a Diputación de esa cantidade ao conservatorio neste emenda que está aquí sentado, porque tuve que molestarme co anterior goberno, que, por certo, era dos nosos, tuve que molestarme en decir que os conservatorios, unha vez que xa non tiñamos... O que pasa que isto vendo o plan de Concello Liña 3, eses cartos metímolos nós, decidímolos nós. Pero bueno, está ben que se siga apuntando No. tantos. A ver, houve un momento cando a Xunta deixou de axudar aos conservatorios, eu defendín que tiñamos que pechalos a acabar. Acordolle que vostedes que poñían na moción vostedes na 2005. Sei o que se dou. Se dou desde a Xunta bipartita, Houve e unha sei o moción. que se quitou. Bueno, déixeme argumentar, porque senón o que quero dicir é que eu non sou sospeitoso de non querer conservatorio. Elexeino individualmente. A relación Xunta que propuxe que 3 conservatorios en concreto, certo, os deles que a Pontareas, Lalín e Villalba, que debíamos facer unha primeira achega, é dicir, asumir os 20 conservatorios, pode haber 25 que hai máis ou Galicia, podía ser de acordo. Eu propuxe a don Manuel. Eu creo que os conservatorios máis destacados Sei o que lle dixo Fraga, é que avanzar... serían, pero serían Lalín, bueno, vamos a poñer Pontareas e Alba. A ver, Alba, eu aseguro que cuestiono de Alba, por suposto, pero de Lalín e Pontareas eran dos conservatorios municipales que estaban a anos luz, había daquelas, estou falando da ICA, estaban a anos luz. E o presidente dixo, bueno, pois póñanse para diante. Pero topámonos sempre que a intervención de Xunta de Galicia, que aquí di que é unha enseñanza que non é obligatoria, é Non foi a unha intervención, enseñanza... non foi a intervención que foi Cholo Orza. Cholo Orza. Claro, Entón, certo, pero claro. entón, eu intentei colar Lalín, Pontareas e Villalba, por razóns obvias, un paquete de primeira padilla de facer os conservatorios da Xunta. Logo, negociando o pacto local, que a Xunta bipartita despois do 2005, eu intentei meter que os asumiran en fases como facíamos cos centros de saúde. Sabedes que os centros de saúde iban no pacto local a asunción por parte da Xunta en 3 fases. Retrasáronse todas, pero bueno, a primeira estanse seguros. Non foi posible por o informe de intervención. Por lo tanto, intervención da Xunta de Galicia dixo 3 que non se podía. Logo, o bipartito, que a min constame que tiña intención de metelo, porque Méndez Romeu falara con ele e veía me dito que por el que non había problema. E tamén tuvo que dar para atrás por convención, agora vai ocurrir o mesmo. Entón, queren ustedes que fagamos un canto ao sol? No ano 2000, a casa, entón, está cá, o Concello de Lalín, a través do delegado Manol, naquel momento, pedimos a Xunta de Galicia que asumira a totalidade, ano 2000. Tanto non somos sospeitosos de non querer que a Xunta asuma. Eu deille por todo onde puden, porque considero injusto que teñamos que pagar desde Lalín o que? Antes do 2005 de Pontareas, Lalín e Villalba para fazer unha primeira avanzadilla que pasaran esa Xunta para despois ir collendo os outros. Foi posible. Logo, despois chegou o bipartito no 2005 e o primeiro que sentaron foi comigo, por certo, porque teníamos pacto local e eu non o firmei con don Manuel Fraga porque estaba en funcións. Entón, falei de Romeu, por certo,
temos ningún problema e conseguimos levar o pacto local. Foi o primeiro que se fixo o goberno Vexo que bipartito estamos popular. bastante de acordo na moción. Por lo Eu tanto, creo que podemos... Home, a min parece serio que ahora 2 puntos máis aquí pensar, credes que nos respeto cara a vos, credes que temos aquí parada cun punto, eu vos iba a facer unha transacción e agora ven Paco e ponlle 2 puntos máis. Bueno, eu entendo, non? Negociable todo, pero pues, se queredes día pode haber, é dicir, queredes todo xa vos lo digo, queredes todo, pero ao mellor damos levado algo. Se podemos... No, a ver, eu só vos pido que seades inteligentes políticamente, é dicir, se dimos todo aí na moción non imos levar nada porque a propia intervención da xente bota abaixo. De ninguna. Eu vivi en dúas ocasións. Ides votar en Entón, contra, non? non, nos queríamos votar a favor, pero eu quería propoñer a transacción. A ver. Ahora Paco mete máis novos. Obviamente, a ver, o observatorio que se xunta o primeiro hai que loitar, porque eu creo que ten dereito a que sexa de xunta. Dixo que iba a ser breve, a transaccional. Pasa que se lle 2 puntos cambia todo. Bueno, pues... Vamos a ver, eu que creo é que a súa titularidade, que vos informo, que di que intervención non vai deixar. Bueno, vámoslo ver. que non é posible. Por lo tanto, creo que tendo en conta que a norma o político, a competencia municipal, temos un que non só Odeza, eu que máis que nada por a razón de territorios nos quedamos solo con Deputación. Non está facendo Entón, achegas que as volva a facer. ir por esa vía de que non achega, tanto nos houve un momento. Entón, en vez de pedir a titularidade, porque aquí hai un problema, é que inda que Román, como dixo Paco, por ser de... Pero podemos facer unha cousa entón, podemos facer que pedimos a titularidade, desde un punto de vista administrativo non sexa posible. A ver, creo que estou sendo moi se é claro. posible, queredes, podemos agarrar a moción como lle poñer, eu quero facer a transaccional, máis que totalmente a moción, o que vos digo é se vos estamos pasando e poñémoslle, porque, a ver, queremos que pase a titularidade, eso non vai ser posible. Gañemos, non vai ser posible. Eu quero, non é posible. A primeira no, pero entón, se damos ao mellor de, oye, mira, a titularidade non, pero yo damos pillado algo. O seu que diga o Concelleiro de Obras e Conservatorios, sabe? Dalle, Paco. O que ti queiras. No, se queredes levala para diante, nos votamos a favor, eh? A ver, por favor, veña. En todo caso, eu creo que non tedes capaz. Por voler os dous. Os dous. De Galicia, que mentre faga efectivo o anterior punto para que entendades é que asuma a titularidade, amplía a cuantía das axudas para os conservatorios, no, que faga unha línea, faga que cree unha línea de axudas de titularidade municipal. Amplía se non dá como no, que é unha línea. Amplía máis nada, non dá nada. Pero se quere, mire, a proposta. Punto 2. Solicitar a Xunta de Galicia que, mentre non faga efectivo o anterior punto, cree unha línea de axudas para os conservatorios de titularidade municipal, o fin de costear a diferenza existente entre os centros autonómicos dependentes dos concellos. Punto número 3, que van todos enlazados e non distorsiona nada. Agás as gañas de que vostedes non apoiar isto. Demandar a Consellería de Educación e Ordenación Universitaria que, mentre asuma a titularidade do conservatorio, asine un convenio de colaboración co Padroado Cultural de Lalín semellante aos suscritos cos centros de ensino concertado. Por lo tanto, un punto va pasado co outro e son puntos garantistas para que o conservatorio teña todas as garantías. Ben, dito isto, e si, vamos a ver, vamos deixarnos de... a ver, vostedes, claro,
deixaos en paz menores esta moción. Non é unha cuestión de competencias, é unha cuestión de que evidencia as súas decisións políticas respecto ao que é o Concello de Lalín e a forma de entender que vostedes teñen e de exercer o poder. E unha actitud, desde logo, de incapacidade manifesta do conselleiro. Isto, como mínimo, son as bases para entender este debate e que a xente, pois, que non quede asustada referente a un debate tan que como viñamos hasta agora neste tema, non? Mas isto non é un problema de intervención. É un problema de política. E isto non é un problema de que o Concello de Lalín, entendo, teña que defender a Vilalba ou teña que defender a Pontareas. Eu creo que os concellos se defenden por si sós e sobre ese concepto de autonomía imos respetalo, para xa non entrar, digamos, en que outros concellos despois lle parezca ben ou mal que temos. Eu creo que como mínimo eso é así. Que o goberno do Partido Popular para os conservatorios municipais é unha diferencia, ou eso tamén foi intervención. Quero dicir, claro, eu realmente, claro, se teño que aturar con cada moción un lote de historia de non sei cantos anos, vai ser difícil que presentemos mocións, porque é insufrible, pero que a realidade é esta. Mire, e tamén, e digo unha cousa, estes dous puntos, mire, que por eso me refería que íbamos falar no segundo, da orde de intervención. Estes dous puntos están sacados textualmente da moción aprobada unánimemente por vostedes. Textualmente. Mira, o que vostedes están poñendo problemas son da moción do 25 de outubro do 2005. Sí. Son sacados daquelas, onde vostedes votaron a favor e onde o conselleiro Xendía votou a favor. Onde vostedes votaron a favor e o conselleiro votou a favor. Por que dixo que íbamos votar en contra? Entón, que tiñan problema, Dixo vostede que cambiaba o sentido todo despois de engadir esos dos puntos. Estou referindo a dous puntos votados por vostedes cando van aquí e por o conselleiro aquí, Entón, eu creo que, mire, quedan máis que retratados neste tema. Si queren apoiar a iniciativa deste goberno municipal, apoiar. Se non, nos non nos movemos un ápice. É unha moción de consello, porque é unha moción que xa se aprobou neste plenario unánimemente. Votos en contra. Por lo tanto, non veñan agora con excusas... Cando sin votos en contra? Cando? Pois mire, teño aquí votos en contra. Mire, votos a favor 13. BNG e PP. Votos en contra ningún e abstencións PSOE. Eu entendo que iso non é... De que ano é esa moción? Porque xa houve tres. Pois mire, é do 25 de outubro do 2005. Claro, ustedes tamén apoyaron, claro, como había o bipartito. Tamén teño outras anteriores, Claro, tamén teño outras anteriores onde vostedes, pero mire que non lles vou dar con estas. Onde vostedes tiñan unha postura ben distinta en función a quen gobernaba. Se gobernaban vostedes non, se gobernaban outros sí. Pero quero dicir, esta evidencia de que vostedes e o conselleiro actual votou a favor desta moción para non meter elementos que distorsionen o que lles vale excusa moción que o conselleiro actual votou a favor. Entón, non digan que intervención. Ustedes siguen castigando e que este conselleiro é o peor conselleiro da historia. E que Lalín, Pincho, ti és capaz de entender un resumo de conselleiros distintos que hai nas localidades con versión que fan, de verdad, darache a falta de aposta deste conselleiro por Lalín. E eso como os gusta a vos, o medible non opinable. Eso, claro, pero xa está hoxe o bochorno de que vai a Vila de e fai e que hasta eso chegamos. Mira, damos a oportunidade de que facer este legado, pero vos lo dicimos así abertamente, e desde logo, deixadevos de demagoxias. A moción esta é unha moción que vostedes aprobaxe, insisto, que vos deixa entrar pos males, porque se evidencia que é o voso punto e que está unha realidade. Por alusións. Se me permite, quería felicitar ao concelleiro porque estivo especialmente brillante. Creo que acaba de pegarlle un pequeno repaso. Adiante, señor Crespo. É increíble. Ben, o concelleiro de Obras adicado a conservatorio neste momento, eu creo que ten moi mala memoria histórica. Eu nunca a da memoria histórica xa pasamos.
pero mala memoria histórica el. Eu remito máis actas, Sí, as actas remito meu tamén, que fomos quen tuvemos o protagonismo naquel momento, por lo tanto non mo diga a min, que me acordo perfectamente. Mire, eu se fixen a Villar e Pontareas non foi información, nós non temos que defender ese máis, simplemente que sepa que estamos loitando por eso desde hai moitos anos, desde que se creou, desde que se fixo o edificio, máis chegar a poder naquel momento, porque, por certo, foi adjudicado no partido. O noso conservatorio, o edificio, foi adjudicado por Barreiro Rivas, de ter memoria histórica. Estaba previsto encima da mesa e non é sacarno. E foi adjudicado e foi feito durante o primeiro mandato de Fraga e foi dotado económicamente. E, por lo tanto, desde aquelas, cando vimos o que nos costaba o Concello de Lalín e que tiñamos que dar un servicio supramunicipal, xa intentamos sempre colar que a Xunta non votaron a mau. E houve axudar da Diputación. Home, mire, non me diga que nos deixa entrar en paños menores cando eu dicei que nós isto votamos a favor. Non queira facer demagoxia dun tema tan evidente. Vostede dixo, se quere, pido yo ao señor secretario que o lea, que con estas engádegas que se fixeron, que cambiaron totalmente o sentido. No. Señor secretario. Por logo, a ver, perdóneme. É unha transaccional e tal. A ver, non faledes todos. Non damos... Pero está ben, oye, pillámoslo, pero tampouco pasa nada. Estas cousas tampouco... A ver. Continúe. Mire, se vostedes o que queren é avinagrar o debate que lle votemos en contra, se queren conseguir ningún problema. Eu non quero, sabe? Bueno, pois, non parece. A ver, nós levamos defendendo que este conservatorio é unha xunta desde sempre, non agora, desde sempre. E que veñan ustedes agora sendo máis papistas coa papa parece mentira. Hai que ter un pouquiño, non hai que ter tanta jeta, hai que ter a jeta xusta ter en política, pero non pase. Pode ter mellor. Bueno, eu podo argumentar que nós levamos toda a vida política loitando con gobernos do PP e con gobernos que non era do PP. Porque, señor Vilariño, na época do bipartito, así como é certo que eu intentei metelo no pacto local e que parte política se conseguía meter e logo non entrou pola outra parte, non é menos certo que as subvencións que había na época de Fraga, durante o bipartito para os conservatorios, caeron en e nós pasamos a recibir, eu creo que menos dun tercio do que recibíamos. Menos dun tercio do que recibíamos, sí. Non nós, todo Galicia. De feito, eso motivou un acordo unánime da FEGAN, chamándolle a atención á Xunta de Galicia, porque cercenando os poucos recursos que tiñamos. Bueno. Eso non é un tema, a Xunta de Galicia, as enseñanzas supramunicipais, non as quere asumir, pero non de agora, desde sempre. Porque, claro que se pode aceptar, é dicir, que simplemente ten que haber un acordo no Parlamento Galego e acabouse a historia. O problema é que non dá a cousa para tanto. Entón, se eu dixen que non quería que eu quería facer unha transaccional, é precisamente nese sentido das dúas engadas que fixo. O que votamos. Non sei. Entón, seguimos de acordo. Perfecto. Mire, eu pido que quede encima da mesa para intentar debullala do punto de vista institucional que quede por unanimidade, é precisamente para corrixir erros como ese de 118.000 euros que pon aquí a moción. Non, é para que os puntos se poñan e se poida... Vamos a cambiarla para o próximo pleno porque hai un erro de un máis que estamos recoñecendo. Non, digo... Vostedes un milímetro do tema. Mire, vostedes queren que sea así. Moi ben, retuiteen unha moción nosa. Moi ben. Parece moi ben. Pero asegúrolles que eu e digo por experiencia. Bueno, vamos. Eu lle lei que ese camiño non é o correcto. Queren que votar esa moción? Ningún problema. Nós votamos que lles aseguro que non é o camiño correcto e que vai de recursos sigue sabía que lles gusta moito. Perfecto. Ningún problema. Nós a moción a favor tal como a poñen. O resultado a non ver vostedes. Vale. E se me fixeran caso non iba a resultar. Eso a Xunta de Galicia non nos vai facer caso. Eu non amenazo, non. É que vostedes non saben facer as cousas. Eso quere dicir que vostedes non saben facer as cousas. Meter un dedo nun ollo proba vostedes querenlle meter un dedo nun ollo metan yo, ningún problema. Eu só lle digo fin das súas intervencións que non van polo camiño correcto. Xa quedou claro.
Doulle 30 segundos ao señor Vilariño, vale? É unha cuestión por alusións. Eu entendo o papel que vostede ten nesta moción, non? Pero, en todo caso, nos lonxe do que vostede quere decir, a nosa idea é facer a moción posible para o conselleiro. Dale o punto que facemos a moción que el votou a favor. Mire se é boa a nosa intención para que saia adiante. De acordo, están retuiteando unha moción. Vale. Echar este debate dicindo que, bueno, non creo que Román Rodríguez sexa o peor conselleiro da historia, isto é valorable en tres. Eu creo que o peor conselleiro da historia para Lalín, isto sí que eu creo. Sabe que a miña relación con ele é boa e coñezo... O Bureau de Empresas do Instituto, perdón, do IES de Laxeiro, o Bureau de Empresas é... non? Bueno, mire, dixo yo moi ben antes, bueno, aquí hai profesores que creo que din que sí, que é unha merdiña, pero non quero utilizar este tipo de termos. Sí. A min que me toca matar, por favor. Foi moi claro o señor Vilariño, que é curioso, eu o sábado teño que comer co alcalde de Cruces, tampouco quero en conflitos diplomáticos, pero é curioso que leve Cruces, co que é Vila de Cruces comparado con Lalín, o doble de investimento que leva. Na historia da Xunta de Galicia dos partidos do Partido Popular, o conselleiro da Estrada que levou moito en cara que non tirara para a súa vila, pero deben ser os dous únicos casos da historia. Cando un conselleiro non tira para a súa terra, mal asunto. Román Rodríguez, ao que queda pouco de conselleiro, algúns políticamente esperemos, políticamente, que non volva a ser conselleiro porque apoiamos outro tipo de opcións. Pois van aviados, eu creo que, bueno, xa, pero non lle digo que non. Non, xo sei. Non lle digo. Nós imos ir contra. No, claro. Pero, claro, é o que me refería. Digo que a folla de servicios a Lalín dende a Consellería, home, eu creo que vostede non vai a recoñecer nunca, evidentemente, faltaría máis, pero entristéceme, esta é a palabra, non? Eu creo que non estivo á altura do que el fixo en este Concello dende a Consellería para Lalín. E creo que moita xente máis en Lalín o pensa. Ora, isto é subxetivo tamén, evidentemente. Procedemos a... Sí, digo que é subxetivo, Marisa. Marisa, digo que é subxetivo, vale. Eu admito... Non a miña... Pero isto é política. Non queredes deixala pendiente para o próximo pleno para... O concelleiro responsable... Eu vos demostrarei co tempo... Eu vos demostrarei co tempo que vos equivocades. Respéteme un pouco. Nada lle pa diante. Respete a presidencia do pleno, por favor. Sí, eu respeto, non digo teño ninguna dúbida. Digo que o concelleiro responsable da moción di que non nos movemos un milímetro, polo tanto esta presidencia di que non nos movemos un milímetro. E procedemos á votación. Votos a favor da moción do Goberno, grupo de unanimidade. Moitas gracias. Señora Concelleira de Cultura. Bueno, creo que xa me dá medo presentar unha moción destas características outra vez Xunta de Galicia en concreto con o Conselleiro de Cultura, pero bueno, aquí estou. Bueno, como podedes ver, por alusións anteriores, non? A da PAC, é dicir, eu, de tres mocións, dúas, que sí, podo ser tamén concelleira de conservatorio, porque ao fin e ao cabo é de educativo, máis que cultural tamén, pero sobre todo porque son concelleira de educación. Que houve unha iniciativa parlamentaria ao respecto. Por iso, quero dicir, non... Sí. A Xunta en concreto, Consellería de Cultura, porque todos coñecemos a Antonio Taboada Ferradas Guido, e non sei se os que están nesta sala sodes conscientes de como se atopa a súa obra no seu taller de votos. A creación da Asociación de Amigos da Obra de Willy, que presidente puido, creada no 2012, puido ser unha forma valorar e incluso restaurar moitas das obras de Willy, pero non é suficiente. Obviamente a cantidade económica que se necesita para a posta en valor, que o que iso implica, non o pode asumir a asociación. Por ese motivo, instamos a solicitar que colabore económicamente para levar a cabo este labor. É dicir, son, como podedes ver na moción, son dúas peticións. Por unha parte, que axude con unha cantidad de euros para levar a cabo a restauración das pezas que
que quedan. Isto falouse co presidente da asociación, con saber cal sería a cantidade de dinheiro necesaria para ese traballo, e iso foi o que la manifestou, non? Que mellor que unha presidenta da asociación irmá de Willy para manifestar, para solicitar esta axude, para de alguna maneira falar con nós para saber que se necesita, non? Tamén quería destacar que esta asociación en 2012, efectivamente, para poñer en valor a obra de Willy, porque por outro lado, todos e todas sabemos, non? Que Willy non foi precisamente un artista moi considerado toda a súa vida. É un artista cunha obra de calidade, un artista que ten unha obra propia, un estilo propio, que foi capaz de rachar con estereotipos e de rachar un pouco coa arte en si mesma, non? Por ese motivo creemos moi conveniente que se valore o traballo, non? Como decía, no 2012 creouse a asociación principalmente para poñer en valor e para levar a cabo a restauración da obra que se levou a cabo. No 2012 as súas pezas están apodrecendo no seu taller. E grazas a que nestes últimos meses a asociación traballou arreo para a exposición municipal de algunhas das obras puderon ser restauradas. Ben, entón, por todo isto, non me estendo máis. En concreto, o Conselleiro de Cultura con máis razón, porque Román Rodríguez, como ben manifestou, o Conselleiro de Lalín, como ben manifestou, na inauguración da exposición, e cito textualmente, é de xustiza honrar a quen fai grande o seu pobo. Entón, que menos facer grande os oportunidades de que a Consellería de Cultura axude económicamente a valor porque non? Entón, por unha parte, como dicía, 25.000 euros para poder restaurar todas as pezas que quedan, e por outra banda, o que sí que é interesante, porque o feito de restaurar, así como en todo, non? En que levar a cabo pequenas actuacións que quedan aí non se nada, é bastante difícil. Entón, a idea é non só restaurar as pezas que hai no taller, senón ademais converter ese taller que están votos nun taller museo, para que a súa obra permaneza, para que continue organizada, para que sexa unha exposición permanente da obra de Willy, quen, fa un inciso, non solamente era escultor, é dicir, non solamente facía escultura, senón que ademais ten poesía e ten música, é dicir, era un artista multidisciplinar. Entón, iso dá moitas posibilidades para converter o seu taller nun taller museo no que non solamente haxe unha exposición permanente con as obras escultóricas a súa obra ali, as poesías e a música, senón que ademais se quere seguir conservando ese espírito que tiña unha especie no que todos os artistas que así o quixeran foron ali traballar, ademais de poder disfrutar da obra de Willy. Nada máis pola miña parte. Grazas. Nada que decir de Willy e da súa obra, ao que coñecía perfectamente, é que esta casa lle otorgou, non me acordo agora exactamente do ano, pero a primeira beca que demos para artistas de Lalín, despois estuvo Armindo Salgueiro, estuvo Álvaro Negro, nos creamos axudas municipais para que estes persoeiros importantes se puderan formar, porque económicamente non tiñan suficientes recursos para poder facelo, e creo que a primeira que demos foi a Willy, e como digo, Álvaro Negro, creo que Álvaro Negro, Armindo Salgueiro. Continúese. Armindo Salgueiro. Willy recordoume que fora a Italia, a Florencia. Logo despois os outros foron a Alemania, a unha escola que había específica en Alemania, e despois, obviamente, o tema en stand-by, porque nunha seguinte vez non tuvemos candidato, e quedou o tema en stand-by. Por tanto, Willy, non fai falta que me expliquen a min da súa calidade artística, porque nós sempre valoramos. Eu simplemente facerlle unha pregunta a Lara, pedimoslle á Consellería unha vez máis para meterlle un dedo nun ollo ao noso veciño. O Concello canto vai poñer para isto? É que vai poñer algo? Pedimoslle toda a Xunta. O Concello vai poñer algo para iso?
Non, eu quero saber o que Pero cambia. contestación inmediata, contestación... No, Contesto a ver, agora, no, digo, eu solamente quero saber, se o sabe, Sí, vostedes sí que o piden sabe. para arreglar de tal. Entón, se ustedes van poñer unha parte, nós estamos de acordo que a Xunta achega para recuperar a obra de Willy, polo tanto, vamos a votar a favor. Ahora ben, pareceme lóxico pois que o Concello poña unha parte deses recursos para poder restaurala. Já terminei. Está claro que esta é unha moción na que solicita unha cantidad de datos a unha institución como pode ser a Xunta de Galicia. Obviamente, o Concello de Lalín, dentro das nosas posibilidades, que sabemos tamén como son as partidas de cultura, sabemos que a cultura ao final é máis prejudicada a hora de facer orzamentos, pero aquí sempre loitamos porque a cultura sexa algo completamente primordial. Entón, obviamente, non imos presentar unha moción para solicitar a Xunta unha cantidad de para poñer en valor a obra de Willy sen que o Concello faga nada. Nós temos contado coa asociación, fixose unha exposición tamén con colaboración do Concello, é dicir, non é que a Xunta leva a cabo a restauración da obra, que a Xunta leva a cabo a posta en valor da obra de Willy, incluso que convirta en taller museo de taller, e nós estamos pasivos mirando se fa. Eu pregunto, Quer dizer, obviamente, canto o Concello nestas áreas propostas concretas, é dicir, se o Concello de Lalín... Xusto, concretas. Claro, quero dicir, as propostas culturais non é algo que estemos facendo agora inmediatamente, senón que estamos no mes de xullo, queda ata decembro, ainda quedan meses para levar a cabo o programa cultural. Obviamente, o ano que ven, como eu manifestei a Cruz, que eu reuníme con ela a semana, o Concello de Lalín vai facer todo o posible para que a obra de Willy e tanto o seu taller sexan valorados e sexan abertos ao público para que todo o mundo das persoas da súa obra. Hai unha cuestión que se lles escapa ao mellor. Eu creo que vostede estaba, falei con vos do Willy precisamente, que non me fixo caso. E lembrará que eu lle dixen ao conselleiro ali, el foi moi crítico con el, que pedíamos ya a colaboración, xa que estaba ali no acto, iba a meter unha pequena encerrona, pedíamos ao conselleiro que asumise estes trabajos que estaba demandando tanto o comisario da exposición, a propia familia, como a e o conselleiro. Por eso simplemente estamos demandando o que quedamos no museo aquel día. O conselleiro se quere desdecir as súas palabras, é outro debate. Agora, por este concello, xa lle digo que non vai quedar colaboración para que se restaure a obra de alguén que o merece. Aparte dun punto de vista non só artístico, sino tamén dun punto de vista humano, non? Entón, como eu lle pedín ali ao conselleiro que asumise, o conselleiro dixo que sí, simplemente estamos trasladando vamos o día. Ahora, se falamos de outras cousas, falamos de outras cousas. É así, claro. Clara, cada un fala da feira que vai nela. Non, que digo eu é incuestionable, está grabada, está grabada. As intencións, todo o mundo ten as mellores do mundo, non? O que valen son a acción máis pequena vale máis que a intención máis. A min pareceme moi ben que pareceme moi ben. Que dixen que nós vamos a apoiar a moción, nada a coxetar, porque agora si a Concelleira de Cultura vende moción propia dela. Tanto, pero deixa a concelleira, non se metan en ese tipo de cuestións. A concelleira defender o acordo de goberno que defende, punto. Totalmente de acordo. Claro, eu poderei dicir o que estimo oportuno. Eu creo que hoxe se está poñendo no seu sitio bastante. A moción o que pide que se a Consellería, non estamos falando de actos. A moción está pedindo que quede eu co conselleiro, non, nada máis que eso. A moción pide que o conselleiro poña a Xunta de Galicia a través da Consellería de Educación e Cultura poña recursos para restaurar a obra. Eu pregunto, para restaurar a obra o Concello vai poñer tamén cartos? Digolle que sí, que non vale. imos poñer. É o único que lle estou preguntando. Eu non lle pregunto a cantidade. Xa lle dixen 3 veces. É dicir, despois de reunirnos coa familia e coa xente que está co tema da conservación da súa obra, digamos, canto necesitaríades para recuperar todo isto? Dixéronos, entre 20 e 5.000 euros. O que solicitamos, a partir do que nos dé a Consellería, o Concello terá que facer o esforzo complementario, lóxicamente, pero se o conselleiro di ali que asume o que eu estou pedindo, eu creo que hai pouco debate, son 20.000 euros. Ben, non lle den máis voltas. Pero que a ver se nos aclaramos. Naide cuestiona a figura de Willy.
Nos axudámoslo sempre todo o que No, podemos, eu fixemos cuestiono posición. a de Willy non, cuestionamos a do Consello. Son planos diferentes, evidentemente. Eso non é... Lógicamente. Eu digo que espero que, lóxicamente... Espera vostede ben. Eu só lle digo que espero que vostedes sexan lóxicos a hora se a Xunta de Galicia decide intervir aí... Espera vostede ben. Vale, xa digo, que eu espera espero vostede eso. ben. Pero, agora, eu espero ao final... que o conselleiro que antes falábamos con respecto que facía a Lalín suma o que quedou da presentación. Porque está moi ben ir a actos. Non se preocupe. Ir a actos artísticos. Facer grandes declaracións, o cal está moi ben, e despois marcho no coche oficial e xa nos veremos. Eu ese día non que estaba en la... Non é o estilo de Román e vostedes... Digo, non é o estilo de Román. Non dixen eso, digo que a veces pasa eso. Simplemente que Román coñece a obra de Willy e estou convencido de que si pode que vai axudar, non me cabe a menor dúbida. Simplemente o que digo é que o compromiso é colexiada, polo tanto, cando a Xunta de Galicia... Pois o Concello que faga outra. Quedou en ningún tema colexado, non quedou en eso, quedou en asumilo totalmente, pero dito iso, nós, lógica, faremos o esforzo necesario para complementar o que, cando non se cumpla a palabra do Consello. Procedemos á votación da moción, votos a favor da moción, unanimidade, de punto. Que anunciaba a votar a favor, pues, Manolo, me dache medio extrañado. Van antes moción. Que punto é ese? Vale, como que irades, non? Pois, adiante. Ben, parece unha cuestión de orden. Nós solicitamos a comparecencia dos dous conselleiros para explicar eso, e polo que me dixeron que estuven que pretendían comparecer neste pleno. Ben, que comparezcan no seguinte. A razón é que acabamos de hoxe daron unhas obras en Vilatuxe que despois explicará a Pincho evidentemente pasou con ese plan. Entón non temos documentación con ese plan. Nos deixamos unha partida de 30.000 euros, 30.700 para arreglar a patria Pozo do Boi. Obviamente, vimos na prensa, nos presentamos unha moción a semana pasada, e vimos na prensa que empezaron as obras. E digo eu, pero que son as obras, é dicir, é que non temos nin a documentación siquiera. O de hoxe foi duro, pero eso debe ser duro, sí. Non o van explicar vostedes, van explicar cando diga a normativa, non se preocupe. Eu voulle fazer unhas preguntas moi axeitadas e piñas, pero no seguinte pleno. Non, Miguel está falando da moción. Miguel refírese á moción, non á comparecencia. É unha cuestión de orden, sobre todo porque vostede hoxe está tan preocupado sobre as competencias. Digo, home, nos repartimos... Bueno, vostedes un grupo de 10 que non abriu a boca nin... Con vostedes, non é por outra cousa. Pero eu como vou facer o mesmo, son 10, bueno, se son 9, e non malo, agás vostede, quero dicir, teñen un equipo, pero... Non somos disciplinados. Aparte diso... Perdón, Manolo de Castro falou, Sí, Manolo, sí, é verdade. Pero aparte diso, digo da comparecencia, unha cuestión, nós nas comisións informativas, digo, se queredes autorizar o seu voz, nós non teremos problemas en que a contestar, pero propusémoslle, como xente, como vostedes decían, de comparecer hoxe, dixeron, o seu portavoz aceptou no momento e adiantou este pleno, o ano seguinte dixo para este. A nós non nos preocupa que queden desautorizados. Nos, en todo caso, é unha cuestión, dixemos de para este pleno o seguinte, José Antonio, O sea que aceptades sí, pero non. Hombre, se non sobre todo, cando metemos unha moción... Se non a tedes preparada, non pasa nada, pero claro, efectivamente. Perdón, sobre todo... Se non a tedes preparada, decídelo e esperamos... Nós imos comparecer hoxe, dentro dun mes, pero, home, non poñades excusas peregrinas. Non, pero eu... A ver, mire, a normativa está clara. Sí, por eso. Se non apróbase a comparecencia para o seguinte pleno. Se o señor alcalde deixamos comparecer noutra é porque era unha cuestión urxente totalmente distinta desta, que non tiene nada que ver. Por lo tanto, o que pareceu no pleno
petición nosa, e a petición propia é o propio lle dixo que iso era... Este mundo... Estou de acordo por... E conheceu vostede. Simplemente digo que... Eu digo que o mundo... Ves, vostede agiliza o máximo posible para dar explicacións que vostedes diren e din dar un... Pero, temos que documentación porque hai un tema que consideramos é como é un tema que consideramos grave, por eso queremos que comparezca que corresponde, é dicir, cando a comparecencia dun concelleiro é para o pleno sempre, non é para iso. Acórdase os rifirrafes que tiño con Tobi? Eu estou altamente sorprendido con isto. E a min, o que me di o pálpito, teño moi ben preparada. Tamén pode pasar, hai vacacións, outros días liado, hai vacacións e non a teñen ben preparada. Pero estoulle dicindo que o problema non é ese. Nós temos a preparada de sobra. Pois adiante. A normativa, mire. A normativa tamén. Porque para intentar non cometer erros, que sempre podo cometer, pero o que lle digo, hombre, se teñen o que é curioso é que se a teñen preparada e queiran deixar para o seguinte, cando teñan un mes para preparada. Voulle dicir polo que? Pola cafrada de Vilatuxe, porque é unha auténtica... Nos deixamos 3.700 euros para facer ali o que pedí Pincho na moción e non temos que pasou ano e medio con ningún de se meteron. Miguel, espera a moción, mellor. Pero, por favor. Un segundo, no. A ver, é que parece que nos teñen unha presencia que non a queiran, non entendo. A ver, un segundo. Parece que nos temos... Espera, un segundo. Eu por aclarar. Parece que nos temos obriga de comparecer. Nos comparecemos porque queremos, por decisión política. Claro. Pero políticamente comparezcamos o máis... É que non... Estamos en contra da comparecencia. Eu vou comparecer sempre. Fagan o que vostedes queiran. Pero claro, que vostedes... Eu creo que a vostedes non lle apetece nada que comparezamos. Mire, pois entón, deixenme tomar unha decisión. Se comparten os meus compañeros do goberno. É dicir, nós votamos a favor de comparecer en este momento e decir o que tal, e se o que queren é a comparecencia para o seguinte pleno, imos votar en contra. É dicir, nós queremos xa, facelo xa, comparecer xa, dar todas as explicacións necesarias xa. É que non existe mentir, é que a normativa dice que hai que comparecer. Se queren comparecer xa non cumpre a normativa. Exactamente. O explico. A ver, vamos a ver. A ver, é que o secretario... No anterior pleno, cando quixeron, acordamos unanimemente e se esqueceu. Ou non? Porque había unanimidade dos grupos todos. Escoíteme, que non hai agora. A ver, escoíteme, unánimemente. O que lle está dicindo a presidenta do pleno... A ver, señor secretario, é que non mistura as cuestións... Secretario, é un tema de legalidade, non é un tema... Claro, pois como é un tema de legalidade, precisamente a presidenta... Bueno, o goberno de Lalín, o que lle propoño aos meus compañeros é comparecer hoxe ou votar non a comparecencia nos... Eu sí que o podo facer. Entón, o que vai facer o goberno, comparecemos hoxe ou se o queren para o seguinte pleno votamos que non. Non se pode que para o seguinte pleno volveremos pedir a comparecencia. Bueno, pero podemos estar así a veterno. Vale. Vostedes fagan o que queiran. Nós tamén, non se preocupen. Entón o partido... Aquí hai unha normativa, mire, esa normativa, fixemos unha excepción con esa normativa, vostedes saben no anterior, a súa comparecencia, porque era un tema que lóxicamente podía esperar. Pero isto sí que pode esperar. Entón, cal é a diferencia? Pero sorpréndeme que diga que a ten preparada, que máis dá? Pero non sei. É que vostede non me entende. É que eu quero saber que pasou con dous planes provinciais que non nos sei a día de hoxe, porque eu non sei, a Praia de Vilatuxe estás arreglando co plan que nos deixamos encima ou con fondos propios. Pero pregunte por eso na comparecencia. Non, é que cambia totalmente a comparecencia do señor Medel, cambia totalmente. Bueno, a decisión, perdón, a decisión está tomada, se queren comparecer, se queren comparezcamos con... Non, eu quero que se cumpla a normativa, punto. Eu quero que se cumpla a normativa. De acordo. Punto, non máis. Eu creo que non se cumplan, queren cumplir, non nos voten un... Nós queremos comparecer, pero
é distinto da normativa. Señor Aquí hai unha normativa que dice... Señor Crespo, é tan evidente. Nós en comisión se acordamos da cousa. Claro. Pero bueno. Comisións... Perdona. Punto 1, en comisións... Teño a palabra, perdón. Punto 1, en comisións acordouse comparecer hoxe. Por eso os señores concelleros tamén estiveron da comparecencia, lógicamente. En comisións había unha moción Punto... de Pincho, perdón, que sempre ocurre o mismo, en comisións había unha moción de Pincho que Pincho non falaba estaba do nas tema de comisións. Vilatuxe. Perdón, Pincho non estaba nas comisións. Non estaba na comisión, pero había unha moción de Pincho. Non sei Había unha que moción de viñan. Pincho que é o tema de Vilatuxe. No. E vostedes que pensan que non somos parvos ou nos presentamos Non unha me fagas moción esas preguntas, e ao cabo de dunha verdade. semana, no, porque mira, aunque vostede queira dicir que somos parvos, non sabemos que non. Eu non o creo. Non sabemos que non, vale? Non se preocupe. Mire, nós tontos non somos. Vale. Entón, se nós presentamos unha moción e logo se intenta con a premeditación e nocturnidade facer o que sempre fan, como aquén en sofá de eso non nos parece recibo. E como nos parece recibo, Bueno. por eso pedimos que quede para o seguinte pleno, porque teremos toda a documentación, se nos la dan, claro, do tema de Vilatuxe. Vamos... Porque aí, vostede aí está Van moi a... equivocado. No próximo... Está moi equivocado, sí. Perdón, déixenme rematar este pequeno rifirrafe por aquí. Insistimos en o que acabo de decir. Pide ao próximo e acabamos no Nadal falando. Mire, eu só lle pido unha cousa, que eu quero cumprir a normativa. Se pido no próximo é para comparecer despois en setembro. Pois eso. Pidiu no Nos, próximo insisto para que eu- comparecer. Insisto. Vostedes queren Por comparecer... favor, por teño a comparecer. palabra, por favor, fin da historia. O que lle estou dicindo, sen máis debate, é que o goberno está disposto a comparecer hoxe. E se non queren comparecer, en contra da comparecencia no seguinte. Dan vostedes o que queiran para o seguinte máis. Non temos ningún problema, faltaría máis. Isto é o que toma o goberno. Vostedes decidan ahora mesmo o que queren facer. Nós comparecemos en este mismo momento. Pero vamos a ver, pero non estamos infringir a normativa. Procedemos á votación da comparecencia. Votos a favor da comparecencia? Votos en contra, grupo de goberno. Seguinte. Que rápido arreglaron. É que, de verdade, estamos dicindo que ahora mesmo os concelleros Sí, todo sí. preparado. Non se Vostedes todo preocupe. preparado. Vai Claro. saber vostede por que non quere que comparezca neste Adiante, pleno. Vamos a ver. seguinte punto. Vai intervir tamén vostede. Digo, por darle a palabra ao Crespo. Vale. Teño que recoñecer que... Ben, na Diputación de Pontevedra... Dame a palabra ou non? Na Diputación de Pontevedra, o goberno, non sei que ventanas, porque non restriccións houbo para entrar política. Pois resulta que unha tropelía está facendo o goberno provincial é o decálogo das vías provinciais. Para resumir, o decálogo que aprobou o Bloque Nacionalista Galego e máis o Partido Socialista que conforma o goberno da nación é unha auténtica aberración propia de mentes que só pensan que existen as urbes e que no rural hai que conservalo o máis intacto posible para conservar os valados inda que ali vivan xente, para que poidan vir os urbanitas a lucir o fin de semana, a vir aquí ver as grandes excelencias. Non lle importa a bronca os do Birrete, non lle como diría importa, por aí. non lle importa que ali vivan persoas, senón que ali como hai un valado ao millor século XIX, pero é un valado que se pode tirar, pero é a única forma do mellor ampliar para poder ir unhas máquinas que do contrario non collía. A mentalidade urbanita sempre foi unha desgracia para o mundo rural en Galicia. E a Diputación, Eu aí estou de acordo. e a Diputación de Pontevedra, que sempre tuvo un trato urbanita, hasta que por primeira vez chegou un presidente da aldea. E a partir de aí encadenaron presidentes da aldea. Primeiro foi Cuiña, despois foi Mera, e Veledo, despois foi Louza. Todos os concellos pequenos Luzán e menores. Perdón, Luzán é un, E menores. era un presidente da aldea. Non No, pero que quería aclararlo, é un presidente da aldea. Totalmente. Ribadumia é unha aldea con... Sigue de asesor na... Non pregunto, Quéreme deixar situar. falar. Quéreme deixar de tocar 47 unha biza. euros. Quere deixar de tocarme unha biza, déixame falar. A Diputación estuvo sempre en maus casi todo urbanitas. E cando chegou o rural,
démonos conta de que a Diputación, a esencia da Diputación, era para os concellos pequenos fundamentalmente. O lema que decía que os da aldea temos o mesmo sagrado dereito que a disfrutar das infraestructuras. Bueno, iso que se convirteu nun lema do noso partido, o que vostede especialmente llamará, onde temos o mesmo sagrado dereito. Pois resulta que agora, unha vez que ven un presidente, unha presidenta urbana, estamos nos dando conta de que volvemos a andar. A ver, me estás relatando a entrevista do alcalde de Pollo de hoxe. Ou, bueno, do portavoz do PP en Pollo. Nin na li. No, pero sei que hai argumentarios. No, pero eu pido vos que me deixe de... Tamén os argumentarios. Que vostede ten capacidade de sobra para pasar os argumentarios. O problema... Que de Diputación sabe, Perdón, de verdade. o problema é que agora parece que as políticas da Diputación hai que adecualas, canalizalas, capilarizalas hacia urbes máis pobladas que son as que máis recursos. Mire, eu son partidario, e se me dan a oportunidade venres que ven no siguiente, as diputacións foron creadas en España, Estado da Saúde, foron creadas en España para que os concellos pequenos poderan canalizar os recursos que mandaba o Estado. Entón, viñen os Estado a legislación e canalizar para os concellos. Porque os grandes tiñan recursos. A Diputación é fundamentalmente para os concellos rurales e para os concellos pequenos, non para os grandes. Iso é a realidade hasta o día de hoxe. Están facendo con aberracións como isto do decálogo, pois condenar ao ostracismo ou a auténtica filosofía que ten que ter a Diputación, axudar aos máis débiles e axudar aos concellos pequenos e medianos. Bueno, parece que ten máis importancia. Pasarón no seu momento. Mire que digo pasarón no seu momento. E agora Balaídos... Perdón, por suposto. A moita honra. Non me tembla nada. Tantos anos en política nunca temblei. Penso. Entón, e agora a nova política da Diputación ten máis importancia axudarlle a facer o estadio, arreglalo, malo, íntegramente ao Concello de Vigo, é moi respetable, que ten máis importancia a eso. Sí. Usted sabe a cantidade que vai poñer a Diputación para os Balaídos? Mire, que pasa? Pasarón costou 4 veces. Pasarón. Pero en Pontevedra, cidade. Perdóneme, pero pagou unha Diputación de Pontevedra. Vale? Pagou unha Diputación de Pontevedra. Estou dicindo de Pontevedra. Tivo que ir a declarar como testigo, ali. De acordo. Pagou unha Diputación. Ahora ven Balaídos, e vai Balaídos levar unha cantidade de diñeiro bastante superior a que el plan provincial. Encima, con un decálogo de vías e obras. Mire, ustedes é que non o sepan, pero eu sei non, porque o viví. Mire, na comarca do Deza, en Tabeirós, é dicir, no norte provincial, nas dúas comarcas, a comarca do Estrada e a comarca de os kilómetros de vía provincial, temos tantos kilómetros de Estrada como o resto da provincia. E resulta que fan un decálogo onde están excluídos a todo o norte provincial, onde prácticamente nas vías que teñen que ter 3 vehículos día. Se dan conta que iso só teñen en Vigo e no Interland de Vigo, en Pontevedra e no Interland de Pontevedra. É dicir, este decálogo que aprobou a Diputación de Pontevedra é unha aberración en xeral, pero especialmente para a nosa comarca. Sabe por qué? Porque aquí, cando chegou o poder da aldea, faltáronse esas que eran tercermundistas. Parouse a plataforma delas, como o caso de Vila de Cruces pasouse á Xunta de Galicia. Parouse como é a carretera que vai de Rodeiro a Golada, que tamén pasou a vía de ser vía provincial a ser vía autonómica. Eran actuacións en todas elas, en Tabeirós. Pero resulta que con este novo decálogo aquí simplemente van a baixar. É dicir, agora mesmo falando
o decálogo que fixe a Diputación, nas vías provinciais que non teñan 3.000 vehículos día, é dicir, no deza ninguna, en la lei ninguna, xa non vou falar do deza, vou me centrar en la lei. As 9 vías que temos en la lei, ninguna. É dicir, que a Diputación vaise a limitar a bachear esas carreteras. Cando lle fai falta unha reforma importante, e aquí la cometendo por fases ou a do Curpiño, Prado Bodaño, habría que acometela, que é unha provincial, e vía incluso que son municipales, como a que vai de la Lín a Droso, porque son intermunicipales, porque son de 2 concellos, no momento colleron a que vai a Ventosa, de Pada, ali a 640, unha parte de la Lín e outra parte de Gola. Bueno, por iso que agora a filosofía de vías e obras da Diputación pasa a ser as antípodas do que era cando gobernaban concellos máis pequenos, cando gobernaban a Diputación os concellos pequenos. E resulta que a única ventaxa que van ter que Pontevedra, o señor Mosquera quere ter ali ventaxa en Pontevedra e máis en Vigo. En Vigo, as provinciais que hai en Pontevedra, seguro que pasan ampliamente do 3.000 vehículos día, pero non deza nin a primeira. En Tabeirós, creo que unha ou ninguna, non pode ser dar. Entón, nós o que decimos é que este, creo que aí ten arrestos de, non? Nos propoñemos unha moción de instar ao goberno provincial, e gustaríame tamén que o fixeran os outros concellos norte provincial, porque somos os grandes damnificados, da operación. Entón, nós o que pedimos é instar ao goberno da Diputación a que derogue o decálogo de actuacións nas vías provinciales que se realizou atendendo a criterios de poboación, esquecéndose de cuestións tan importantes como a fixación de poboación, porque moito falar do equilibrio territorial, moito falar da poboación, pero oiga, se aquí vive xente e ali vive máis, é certo unha cousa, ali hai máis que aquí, pero é que nós temos dereito a que a xente que vive aquí, se non lle das medios, non lle das recursos, ao final, cada paso se despoblando máis. E non falo só de la Lín. Remate a primeira quenda, por favor. Por lo tanto, eu que pido é que este decálogo, que é unha auténtica acción, e que deixa cercenada a posibilidade de crecemento e de reformas importantes nas vías provinciales do norte provincial, que se derogue. E logo instar ao goberno, no segundo punto, instar ao goberno da Diputación a que realice un estudio pormenorizado das necesidades das 9 vías de la Lín. Aquí se meto só unhas de la Lín porque nós non temos competencias fora de la Lín, no término actual de la Lín. E logo instar ao goberno da Diputación por último a que proceda ao desbroce e limpeza das vías provinciales, especialmente Prado Bodaño, que é a única que está. Mire, o outro día pasei pola carretera de Gresande e a maleza da vía provincial de Gresande, ali había 2 carriles e quedou convertido nun carril. Hoxe ten 3 tractores desbrozando Gresande. Pero mire, se hoxe teño 3 tractores, tamén sei que en parte é por esta moción que presentamos, o cal tamén... Todos os camiños levan a vostedes sempre, non sei como é este. No, pero mire, eu só digo unha cousa, de que este decreto non, este decálogo que a Diputación é infumable e perjudica claramente os intereses de e do norte provincial, polo que pedimos a súa derogación. Voulle decir unha cousa antes de pasar a palabra ao tema. Algo de razón ten. Bueno, pero deixe dicíndolle que ten algo. Ahora tamén lle quero decir que no Concello de Lalín temos un corte do goberno que non continuou o anterior presidente. De quen se lle que non foi. Eu quero, díxeme, non, digo, estou institucionalmente o Concello de Xilla. Dígolle, Campos de Arbas, son unha cousa bastante curiosa. Bueno, déxeme continuar, por favor. Eu creo que é unha ventaxa. Evidentemente, desde o punto de vista da Deputación, eu creo que parte da moción por parte a tratar, pero creo que temos sorte co cambio de presidencia de Lalín bastante. Non dixen de vicepresidencia, dixen de presidencia, Adiante, señor. Estar dicindo estamos no Concello. Decir, tirar a cor política. Que se o Partido Popular, o Grupo Popular, as mocións que fai, non pide nada a Xunta. Nunca tal, pero aí ustedes aos que é que non nada. E bueno, aparte, cando traen mocións, cando as traen, non lle piden nada ni
Certo, isto é certo, pide a Diputación, non sei que. Non sabemos e pedimos todas. Non, digo o goberno. Estamos 25 anos para atrás, cando estaba o PSOE na Xunta, claro que pedían, cando estaba no tamén, entende? Eso, vostedes sempre disparan en función da cor política. É unha cuestión... Non, nós pedimos, nós aquí temos pedido en todas as direccións. Pasado, pedía as vías de todas as titularidades do Estado, do Concello, da Xunta. Por qué? Porque sabemos que aquí hai todas as institucións en función da súa responsabilidade. Canto a súa moción, pode ser o decálogo mellor. Creo que ese é un mal decálogo. Un punto de partida. Segunda parte, vostedes empezan con falsedade. Din, exclúe taxativamente a construción de beirarrúas por 56 km das estradas provinciais, ao non ter, non ter superar ninguna delas os 3.000 vehículos viarios. Aquí non di nada. As de modificación da trazado e ampliación da plataforma realizaránse só en estradas con intensidade media de superior aos vehículos o trazado e ampliación da plataforma. Pero non di nada que non se podan facer rúas. De feito, o goberno vai solicitar a Diputación Provincial que faga rúas conseguindo nosos terreos, porque esa é unha premisa nos, medida do posible, conseguindo nosos terreos a zona de Madriñán. É unha intención deste goberno. Xa lle digo que encargamos a semana a Madriñán para facer... Porque queremos que se faga. É dicir, que non vai abrir, aparte non o ditas o día. Mire por onde o mire. Evidente, polo tanto, despois di a falsedade na súa intervención de que non se vai a asfaltar a vía. Claro que se vai a asfaltar. Días cando chegaste, feito, potenciarase unha boa conservación do patrimonio viario provincial. É o que di ese decálogo. O que si non di ese decálogo, o que si se facía, bueno, pois, técnicos, a brigada de mantemento de carreteras, a Diputación Provincial, decida o seu destino cada alcalde de turno en función da cor política. Eso é o decálogo. Ese era o decálogo do señor Louzán. É dicir, trae das máquinas por aquí que pide un dos nosos. Ese é o decálogo que había antes. O marcharon cando o goberno, cando este goberno municipal vía xa, que ustedes non seguían, o día seguinte xa se retiraron as máquinas na Rúa 1 de Lalín para que non seguiran facendo os asfaltar. Non, fixeron a dúas e quedou a unha sin facer. Ben, entonces, pista esa san é outra cousa, pista do que é unha licitación, non era pola brigada da Diputación. Foi unha licitación que por certo, mantuvemos a súa petición. A pista do Son. Sí, hai que traballar así. Pero bueno, quero dicir que foi perder as eleccións e as máquinas da línea. Ia ser que este último mes temos os nosos algo sin facer. Isto foi así. Por tanto, polo menos hai uns criterios. Existen os criterios. Que non quitan que non se poden asfaltar as vías de Lalín, que non se poden asfaltar as vías de Lalín, que non quita que non se podan facer beiras rúas a pesar de di. Claro que vostede di, vimos pedir de Madriñán. Ao longo deste mandato vimos pedirlle moitas máis a Diputación que as faga. E outro tipo de solucións calmado e tamén de mellora da seguridade vial. E desde logo que vimos pedir os desbroces. Claro que sí que vimos pedir os desbroces, porque eu acordo con vostede. Non, claro que os pedimos, de feito, vostede di que hai unha feita. Vostede sabe cando se fan os desbroces. No mesma moción, din que se hai algunha feita. Sí, sabe por que está parado? Porque había algúns que pasaban... Vostede sabe que había moitos técnicos por aí que pasaban pernotas de... dormían en 4 sitios, non? Sabe vostede, non? Bueno, hai un informe aí. Nico, eu voulle pedir ao alcalde que non se meta cos funcionarios da lei, non. Eu non dixen... Apareceron coronas portuores na casa do diputado Uxío. Bueno, pois...
hai un informe. Quero lle dicir unha cousa. Aquelo era un Os seus- escándalo, Pepe. os Aquelo era un criterios- escándalo. O do Parque de Maquinaria era un escándalo. Os criterios do señor Luzán, Deputado, non digo ahora, digo antes. Foi un escándalo. Ti fuches deputado responsable do Parque Móvil. O Parque non foi... Disculpa. no, pero Foi directamente... Nos últimos anos iba a decir que o leva Luzán, sí. Que é normal para... bueno, para pois eu que- creo É normal, sí. Eu creo que cando Pensei que levaras unha que hasan os asignatura. criterios en canto me en canto a que hasan os criterios é bo que hace criterios. É moi bo. Son mellorables. Trataremos de melloralos. Eu xa lle digo unha cousa. Os 2 e 3 deste goberno a instar a Diputación a que reduce as necesidades de raíz das vías de la LIN, instar ao goberno da Diputación que proceda a proces. Eu vou dicir que estamos instando todo punto 3 todos os días. Ao concelleiro aí, Pilariño, chamando a Deputación Provincial todos os días para que fagan ese desbroces. Xa lle teño, e é seguro que están facendo. Vale. E despois, en canto ao punto segundo, sí. Ora, eu si quere, lle fago decálogo do señor Louzán. Punto número 1. Solo imos atender as vías que pasen por concellos que do noso partido. Punto número 2. Atenderemos vías de concellos de outro partido se hai posibilidade de facerlles unha moción de censura. Punto número 3. Preferiremos que sean as vías do Salnés antes da época da vendima. Eses son os criterios do señor Luzán, os criterios que había antes na Diputación Provincial. Cóstame Por certo, creer. acabaron, remataron, gracias a Dios, non solo por a cuestión política, de cor política, sino por cuestión de democracia. Non bloquea o norte provincial, señor Crespo. Non o bloquea. Pepe, Non o bloquea. Pepe, Non o bloquea. escoitarte a ti que pidas que entren unha moción, cando menos... Sí, bueno, non o bloquea. E aparte que vostedes din, corpo da súa moción, unha serie de falsedades evidentes. Serie de falsedades. Por tanto, bueno, home, di que non se poden facer beiras rúas, 6 kilómetros das estradas, e as provinciais, non é certo que o decálogo poña eso. Non o pon. Falando con e vostede non que non Dígolle unha cousa, eu prefiro que lle escoite. Chega a frase de que Eu prefiro que lle escoite. Pero, mire, pero todos contentos, porque vostede prefiro e eu tamén. Claro. Ese non debía preferilo, Primeiro non me din conta, punto segundo, hombre, se lle teño que estar Non avisando lle estou reprochando nada, vale? Déxeme dicir unha cousa. Aí chegan mensaxes de que oito os un poquinho malos, estaba que adiós Alberto Viz, que o técnico normalmente se ocupa. David, pois era o que viñera porque din, iso é importante terlo prendido. Pero como non nos deixaron, bueno, diga. Non nos deixamos, non quixeron vostedes. Mira. Home, claro, pero xa verá vostede polo que. Ten que o ver, tranquilo, non se preocupe, vai nos... Estou esperando de... Pode esperar, Levo 20 minutos esperando. Vamos a ver, mire, vostede queren defender o indefendible, problema seu. Este decálogo é un atentado ao norte provincial. Sí. Un atentado ao norte provincial no que toca a carreteras da Diputación. Expliquei, eu non me quixo entender, que entre a estrada e la línea temos o 50% dos kilómetros das vías provinciais. Usted sabe que significa? Dos kilómetros de todo provinciales de Pontevedra están todos no norte. E con este decálogo non me quixo vostede vender al enfavorecido. Oiga, mire, para facer este decálogo é mellor non facer nada, É mellor non facer nada, porque isto é unha forma, creen que elegante, pero é unha forma, eu creo que ao contrario, é unha forma burda de decir, onde vive esta xente, vamos meter os cartos, para que ainda viva máis. E onde viven poucos que se fodan. A ver se podemos subir un pouco o nivel. Mire, vamos a ver. Está no pleno do Vamos, mire, vai dicir estas palabras no Senado. Por favor, déixeme falar que estou falando de uso da palabra. Onde vivimos menos, temos os mesmos dereitos que onde viven máis.
Entende? E a Diputación, a filosofía das Diputación. Isto non É noto un xusto. pouco nas parroquias pequenas de la... Perdón, a filosofía das Diputacións é xusto o contrario. É precisamente para axudar aos que menos recursos teñen, porque non teñen forma de manter esas infraestructuras. Un concello como o de Rodeiro, ou como o da Golada, ou mesmo como o Lalín, ten menos capacidade de manter as infraestructuras viarias a pode ter o de Pontevedra. E mire, a Diputación de Pontevedra ten todo o dereito do mundo a aprobar os decálogos que queren, pero non pense que non foron advertidos cando aprobaron o decálogo. Non foron advertidos por nós. Mire, aquí refírese a tramos con accidentes, afortunadamente non temos problema nas vías provinciais aquí. Sabe unha cousa? Se as nosas vías van ir quedando para atrás, que van quedar para atrás, pero usted non ve que, mire, a que van dedicar os cartos de Diputación? Valeidos a cousas similares. Por certo, estou retirando orden do día. A Diputación vai dar a UNED de Vigo 700.000 euros, Houve un informe de atención un pouco fastidiado, non quedou un stand-by. A nós non nos dá un peso, e vos pechádela, pero a Vigo si lle iban dar porque está ali Caballero, e como a Diputación é unha concejalía de Vigo, pois resulta que iban dar 700.000 euros para a UNED, pero fixe un informe un pouco daquela maneira, non, un pouco lóxico o interventor, e creo que se arrugaron. Sería semellante o que a este respecto. Perfecto. Verdad. Vostedes que irán. Mire, o punto 8 dice, as actuacións de urbanización e vías provinciais serán cofinanciadas o 70% pola Diputación e 30% por cada concello. Iso tiría que depender de os casos. Un caso a Diputación facía o 100%, dependía de un concello pequeno, facía a Diputación o 100%. Nun concello como sempre había que poñer unha parte. Ás veces había que poñer unha parte, ás veces non. Por lo tanto, é dicir, é que este decálogo só maldades para os concellos pequenos. E a filosofía da Diputación debe ser o contrario. Mire, as Diputacións, cando se crea o Estado das Autonomías, as Diputacións son de 1812, as Cortes de Cádiz. Correctamente, por favor, pero vai a contar a mí das Diputacións. Pero que non pode ser unha lección sobre o que é un concello, mire, é aquí un concello pequeno que ten poucos recursos, por feito de que hai pouca xente, non lle podes coartar as posibilidades de crecemento e de difusión de población. Por tanto, esta é unha volta de tuerca máis, concellos menos población teñen, por tanto, menos máis posibilidades hai. Eu creo que vostedes se queren votar en contra, que non queremos votar en contra, estamos lle dando os puntos, por iso lle digo que nós queremos parte de razón. Queremos eso, que ten parte de razón. O que lle estamos dicindo ao goberno. Mire, o decálogo dos 10 puntos a nós non nos favorece prácticamente ninguén. Vale? Eu agora que lle pido é que pensen como lalinenses, porque este decálogo para nós é dañino. É un mensaxe tremendamente fastidiado para unha zona que necesita como norte provincial asentar población. Mire, rematamos porque está repetindo argumentos. En baixo, mire, na zona que repite argumentos, mire. Non lle digo eso. O parque de maquinaria da Diputación está infrautilizado. Eles saberán polo que. As máquinas, hai algunhas máquinas que pasou cos limpiaplayas, pasa cada desbrozadoras. Non é normal que no mes de xullo, cando isto se facía en abril, maio, estén desbrozando as vías provinciais. Sabe por que as desbrozan? Porque non lle queda outra. A de Brántega, vostede está desbrozando hoxe tamén, logo, non? Vostede vai pola carretera de Brántega, vexa como están como está a maleza de lado. Eu que sei é como do Concello de Lalín que están tenda de sempre. Si, no, pero eu estou falando de que a Diputación está nos deixando unha falta de recursos para algo que nunca ocorreu, porque xa lle o norte provincial é o gran damnificado desta operación, porque temos o 50% dos kilómetros de vías. Teñen menos tránsito que nas outras, sí, señor, pero hai que mantelas igual, e algunhas habría que melloralas, e con este sistema que se aprobou, cando solicites unha mellora, vanche contestar que teñen un decálogo aprobado e que non é posible facelo. Porque, por exemplo, para o Bodaño, que é necesario, sería necesario acometer, pois resulta que non se vai poder facer, salvo que se o decálogo, que se outra opción. Se vostede mesmo reconoce que se van sascar do diálogo, voten a favor. Vamos a ver, señor Crespo.
Vostede sigue RQR con que vai facer mantemento. Cada moción... Mantemento sí. Bueno, entonces Mais. se cambiou, antes dixo mantemento. Perdón. Pero que... Mantemento sin a máis que hai. En todo caso, Deixa falar ahora. teremos que dicir a Administración Provincial que incumple o punto 2 do decálogo, que potenciarase unha conservación do patrimonio viario provincial con rozas e limpeza e cunetas, mellora do firme, sinalización, iluminación. Isto está no decálogo. Está no decálogo. Se había está en Matamá ou se está no Corpiño. Sabe cal é a diferencia? Bueno, Xa verá vostede despois ao final. Eu entendo que vostede que vías se van a cometer a cales non. Mire, señor Crespo, eu entendo que veña aquí e fale, porque no Senado os ministros están tasados. Entendo, felicito por estar no Senado, pero deixo claro o resto, porque leva todo o pleno, non sei se está contando os minutos, pero de 2 horas que vamos aquí falou vostede hora e media, deixenos falar o resto, home, que xa non é o alcalde. Pero, por favor. Deixenos falar o resto. Non ten a palabra. Que deixenos falar, home. Deixe tomar a palabra os outros. Eu que quero dicirlle que en ningún caso se aceptaron mantemento. Xa lle digo que vamos a solicitar, estamos facendo o proxecto para solicitar as beiras rúas, que o fagan xa. Bueno, non lle pareceme ben, estaría preocupado se lle gustara moito. E desde logo, queremos na corresponsabilidade dos concellos. É certo que concellos sean lesionados. Non é o caso de Lalín. Por certo, di vostede, non, só concentra en grandes poblacións. Home, no plan de concellos, Lalín saleu bastante máis beneficiado que por ser o concello de Vilagarcía, que ten moita máis población que nós, pero ten menos territorio. Foi vostede tamén. Non, eu só lle pregunto se gracias a que sabe vostede a que foi, porque foi eso. A ver, aos criterios que se puxo, criterios de territorio. Viñamos nos aprobados. Bueno, non, os seus criterios eran non darlle a ningún concello esa do PP, criterio número 1. Como dices, un trapo se entran en debate, retiro a palabra aos dous. É que estou no meu tempo de exposición. Que remate, por favor. Bueno, non, que remate porque comigo remata o debate, que por certo é esa... Perdón, recórdolle que as mocións que nas presenta debe rematalas, se vostede pode rematalas o alcalde, non vostede. Vostede quere... Cantas quendas quere? Eu non creo que teña posibilidades. Cantas quendas quere vostede de intervención? Non, eu... Porque leva 6 ou 7. A moción é nosa, despois se quere rematar o alcalde, que remata o alcalde, pero vostede non. Leva 6 ou 7, o alcalde pode legar en min para rematar. Non. Levántase esas... Perfecto, pois que faga. Non lle vou pedir. Non, que a mellor quedan en minoría. Non, pero... Pero se non. Bueno, o que quero dicir? Isto me por sentar a policía ali. O que quero dicir é que non creo que fagan falta tacos para defender. É que ali non vai usar en Madrid. Bueno, o que quero dicir é que a mí o decálogo non está mal concellado. O caso que velaremos polo estricto cumprimento deste decálogo, que no punto 2 a día de hoxe non se está cumprindo. E logo, nós estamos a favor de votarlle 2, 3. O Goberno da Deputación, que realiza un estudio pormenor que creo que se está facendo, que creo que xa se está facendo, porque fomos visitar todas esas vías o diputado provincial, os concelleiros Miguel Medela e Francisco Vilariño, con coches, se foron todo un día paseando ao diputado provincial por todas esas vías. Aquí este problema, que hai este. Paseáronse todo un día. É o terceiro. De acordo? Bueno, procedemos a votar. Aceptan este cambio de votar? Non aceptan. Non, pero te quero intervir. Ten vostede un minuto. Se nós presentamos unha para que derogue o decálogo, vostedes queren quitar xusto é a súa obriga, pero en todo caso recordámoslo aquí. Pero o forte desta moción que se derogue o decálogo é unha clara agresión ás vías do norte provincial. E a Lalín está no norte provincial. Por tanto, vostedes teñen o partido. Eu podo entender que vostedes teñen que defender... Non é o meu partido. Interrumpa, por favor. Que vostedes teñen que defender o que aprobaron os seus partidos, o tema do bloque. Pero no fondo se van por disciplina de partido, pero non porque o sintan. Porque isto a nos perxudica. E vostedes teñen que, aquí todos dicimos, cando nos toca falar,
intereses están por encima dos legítimos. Eu aplico yo. Gracias, señor Crespo. Veu que en dúas mocións da Xunta de Galicia votamos a favor de pedir a Xunta. E nós vostedes estamos agora que hai unha moción onde eu lles claramente que nos perxudica Por favor, outra vez. do norte, que vostedes voten isto en contra é unha auténtica aberración. E que digan que Quere que lle repita eu literalmente os seus argumentos outra vez, veña. Que diga o portavoz do PSOE. Señor Crespo, por favor, remate, por favor. Digo o portavoz que van a estar moi atentos a que se cumpla este decálogo. Bueno, Que gracias. para cumplir este Eu decálogo remato este debate. Remato este debate. Nunca tan poucas cousas viñeron da Diputación nun ano e gobernan a vostedes. Veña. Non está gobernando o Partido Popular. Nunca Palalín veu tan pouco nos últimos anos en Señor todos os Crespo, anos da democracia Non xunta. lle quero quitar a palabra, vale. Matamos este debate e decir que este goberno considera que é francamente mejorable. Estamos falando, non me refiro das provinciais, estamos bastante de acordo en eso, que é francamente mejorable, por eso lle ofrecíamos votar eses puntos a favor, isto que quede ben claro, pero vexo que non chegamos a un acordo co tema do decálogo, que o argumentou perfectísimo. Votos a favor da moción do Partido Popular. Contra o goberno, lamentando que Seguinte punto. Esta moción é para dotar a área de torno prácticas dúas canchas para a práctica de rugby. Hai que decir que ali temos un convenio firmado a los de espacios recreativos. Que mellor opción que a Hoxe vai ser Unha atención esta moción cando area na praia fluvial de Vilatejo por Vámola tamén. Hai 2 anos a conselleira delegada a quen lle tiña un bilhete como parte leva facendo sabe por que non o ano pasado cando chegou o goberno un montón sabe por que non facer aguas de Galicia eso non son o darlle moito valor á praia fluvial de Vilatejo. E que non estiveron facendo nada. É unha moción onde eu ya levaba pedindo 7 ou 8 anos. Como teñen esa... E agora tamén falan desa masa como que estará aí. Pregunto eu, porque agora fai uns meses veciño de Vilatuxe veunos aquí ao Concello con problema a árboles aí no ano 2006 e resulta que agora
Pois ese acordo, por certo, deronlle unha... E viñanos, damos eses... Nosa intervención, lógicamente, nosa intención era... Creo que pedía 3.000 euros, me parece, non? Exactamente, 3.000 euros. Cando fai... Isto foi no 2006. A valoración dos árboles fixeron no ano pasado, no mes de maio. Que coincidencia. E lle vou dicir, alégrome en esta moción, porque, home, levo pedindo area para a praia fluvial de Vilatuxe moito tempo. E unha vez que foi que lle pedín eu a Camilo, Toño, que eu quería organizar todos os sinceramente, porque non trouxeron a área. Porque non trouxeron a área. Tamén, ademais, da súa... Antes, vais a facer unha receta na Valleira. Home. No, pero eu preguntolle, onde pensa que sacaron estes cartos? Estes cartos é diso, é dese lado, non? O Concello non pon un duro. É que ustedes falaron e non saben de que falaron. Ustedes o que tiñan que falar é chamarme, falar comigo e dicirme, oi, por que non fixeste? Diríalle, mire, agora que o temos, agora podémoslo facer. Vamos a ver unha cosa. Para que llevamos botar a area no inverno? Para que llevamos botar a area no inverno e ao río? E máis lle vou dicir unha cosa. Mire, eu, cando cheguei aquí agora, hai unha pista que vai pola parte de arriba, que cada pista é do Concello de Silleda de la Lin. Eu teño un acordo co Concello de Silleda de arreglar esa mitad e nós arreglar a outra mitad, para poder, ademais, nós agora temos un problema, que ustedes queren agora botar a area onde vai ser as canchas, e a pasan a area ali. Onde a pasan? Helicóptero. Home, que, vamos a ver, vais a arreglar o camiño este. Dar unha aliviante, unha Vitorina e outra. Al cal vai ser o problema. Se temos un camiño, se temos unha pista, ademais o aparcamiento, a zona que temos de aparcamiento, podemos dar a salida, sin meternos nas pistas, van a Barciela, e todo a Brao. Temos problemas cos tractores, dos camiños dali, se podemos dar a salida, a pista que vaya para a sala general, é mellor. Así é, e non se fixo antes, porque non temos aguas de Galicia. Adiantes. Boa, vai. Mais alá. Eu só lle vou dicir unha cousa, que sempre que vostede falou comigo, ven aí para todo o que me pediu para Vilatuxe. E se di o contrario, minte. Sempre que falou comigo, ven aí. E se di o contrario, minte. Eso en primeiro lugar. A mí non me pide para eso. Non? E vou dicir máis, este proxecto que ven do pos do 2015, estamos traballando, ven porque unha persoa de Vilatuxe se une comigo e me presenta un proxecto para facer un campeonato de vólei playa. Por eso ven este proxecto, está ese proxecto encima da mesa. Vostede, esta dotación económica atopouse aí. E hai un técnico que estaba cando foron as eleccións, claro, que agora vostede me xustifique que vota un ano e 2 meses para mandar os augas de Galicia é de traca. Sabe o que pasa? Espere, por favor, deixe-me acabar. Que pasa? Pero non dixo eso. E logo que dixo? Non dixo eso, repita. E logo que dixo? A ver, o proxecto ten unha memoria, estaba sin rematar. Se houbera rematado, evidentemente, estaba sin rematar, como están moitos dos proxectos do POS. Acabas de decir tardou 1 ano e medio en mandar o tema Aguas de Galicia, non é certo? E non foi o que lle dixo. Mandarío antes. E sabe como funciona Aguas de Galicia, que nos ten
Claro, evidentemente. Está claro que vostede tiño que deixarlle o todo feito. Eso xa me claro, co do campo de fútbol. Sí, home, sí, que vostede... Escoite, tranquilo, vostede cobra a dedicación exclusiva e traballo eu, hombre. Traballo no deporte de... Vostede tranquilo, vostede cobra e traballo eu. Solo faltaría que lle deixara o máis feito, quere, que isto, co que lle quedan, dotación económica para facer. Pero a ver, entendíme que... Pero que dotación económica, se cando... Non, unha cousa, perdón, non creo que non entendo. É dicir, que o señor concelleiro cobra de dedicación exclusiva e traballo fai no vostede. Non digo... Non, escoitou mal. Díxenlle que se quere que lle faga o traballo... se quere que... Vale. Tamén non tería ningún tipo de problema. Estaba un pouco sorprendido. Indo ao tema e rematando... Escoitei ben, verdad? Si, escoitei ben. Parece que escoitara ben. Non momento que está facendo ningún tipo de traballo. Este traballo está feito. Traballo, o pos ten aí a memoria, o mismo técnico que o está levando agora, ten a memoria. Ou non, minto. Non, sí. Pois logo. Pero aquí, claro, chego o papel de augas de Galicia que sorprende, metemos nosa moción, levamos á playa e arreglámola para o sábado. É que tiñamos, é que vostede non me preguntaron o tema. Miguel, a partir de agora voulle preguntar todo. E voulle dicir unha cousa, Miguel, recoñece a túa influencia en Aguas de Galicia, que non pasa nada. Mire, voulle dicir unha cousiña. Vilatuxe sempre tuvo concelleiro delegado. Lóxicamente, terelle que preguntar ao concelleiro delegado da zona, non? Pero para outros temas vou falar comigo. Saltouse o concelleiro delegado da zona, non? E vou falar comigo directamente. Para outros temas. Escoite, non lle quero decir o que usted me dixo. É que non teño por que nombrar outros concelleiros que están aquí que fixeron un escrito batiño de todo o que usted e eu falaramos. Ou non? Ou non? Quere seguir sacando? Sacando que? Ou non? Sacando que? Vostede me dixo que fixo no campo de fútbol. E quen non lle deixou, dígame usted, quen non deixou facer máis obras no campo de fútbol, nin ter en conta o campo de fútbol? Asociación. Que asociación, home, pero que asociación? Firmado, aquí hai unha persona que ten firmado o escrito. Que asociación? Como que asociación? De que escrito fala vostede? O que usted... De que escrito fala vostede? Usted me di que eu sempre reuní con vostede... Sí, foi por outro diferente a este. A mí nunca... Veu falar unha vez con este tema comigo? Non. Non, pois falaba con el... Acabaron. Non era falado comigo. O mellor tiña feito antes. Igual sí, igual non digo que non. Mire, a ver, perdón. Quito a palabra aos dous. Eu estou pasando moi ben, teño que recoñecelo. Pero vamos a establecer un orden. Ainda que me está gustando o que estou vendo, pero creo que temos que un orden. Entón, remate a súa quenda, se é tan amable. Volvo a palabra. Só dicir que, a ver, aquí é moi fácil ir ali, a la foto, e dicir, fixemos, cando se estaba traballando neste tema, non lle quero mérito do tema de Augas de Galicia, teno todo mérito de Augas de Galicia, pero aquí había dotación económica, había memoria. Que negou? Home, pois hoxe vostedes. Hoxe vostedes en prensa, por exemplo. Bueno, veña. Para non ir máis lexos. Remate, anda. O que digo que nos executamos... Vostedes remataron o que nos deixamos no punto... Vostedes remataron o que deixamos cerca de puxar para gol. Sí, esta historia a escoitei moitas veces do... credibilidade que... Eu digo yo con respeto. Bueno, pero sabe que non yo dixo... Que conste que eu neste tema non quero ninguna medalla, todas para vos. Vale, pois... Eu que quero que se faga ese tema para dinamizar e para facer actividades deportivas, que é o que estamos buscando, non estamos buscando outra cousa. Estamos esperando a súa presencia o sábado ali para disfrutar, a ver. Pois agora faremos máis. Mira, ti que ven, con esta dotación que vades a facer do pos do 2015, faremos moitas máis. E eu alegrei-me moito por ese tema. Bueno, algo máis, señor? Nada máis. Lle saquei o de que a obra non era a súa, en ningún momento. Pero dixen que non... Pero non... Como? Pero se non a podemos... Tan pronto cheguei ao... E vin o proxecto, alegreime porque estaba eu pedindo moitos anos. Nunca me fixeran. Dixe
Pero dígolle, pero estoulle dicindo, mire, vostedes interna, claro, se non se falaba naquele momento. Deixe falar, por favor, deixe falar. José Antonio, deixe falar, por favor. Mire, vostedes saben que as pequenas obras que se fixeron no campo de fútbol sempre ocupa por facelas. Vamos así. Bueno, ben. E logo, quen foi o que prohibeu facer máis? Quen foi? Quen foi o que prohibeu facer máis? Pero é que non... No, contésteme, por favor. O que fixo, mire, o que prohibeu facer máis? solo... Escoite. Mire, no tema do campo de fútbol non se fai máis. No tema do campo de fútbol non se fai máis porque vostede me dixo a min que era privado. É parroquial. Se é parroquial, aínda sendo parroquial, desde o Concello, estando eu de concelleiro, eu non podo falar polo resto, porque non o sei, estando eu de concelleiro, fixéronse cousas. E se moralmente. No. Ah, pois logo, é o que vou. Pois logo non empece o seu discurso dicindo que eu para Vilatuxe non mirei. Porque sí, con vostede... Escoiteme unha cousa a praia e con vostede... Pois para exemplo este. Perdón. Retiro a palabra aos dous, procedemos á votación deste. Teñen os dous a palabra retirada. Eu non dirixo. Digo os dous, hoxe, vamos. Procedemos á votación. Votos a favor da moción do Partido Popular. Que todos o do Partido Popular. Votos en contra. Seguinte punto. Foi divertido, insisto. Bos días. Ben, estaba unha tan débil asolando a ali non tan cabo habitual campañas tarde moi ahora mesmo recordé todas as persoas paron de alta tanto
possibilidade de tamén estamos corte de do seu porque se trae a moción non decir pois representantes desa asociación hai demandas que nos pediron isto. Demandas basicamente se trataron desplazamento. O Concello compre fármacos complexos. Pero eu pensei que retirar. Supoño que será notarse un tanto político por falar de Venezuela, que eso era falase. Non entendo ben, porque evidentemente vimos facer. A pesar de que ten unhas lagunas, quería facer unha mención nesta moción a cousa moi que ver como parezca. Hai xente que comprou a maior parte deles é centos de medicamentos que están nas casas e aparecen para unha donación. Eu quero saber que facían eses centos de medicamentos nas casas cando sale boa parte. Medicamentos do peto, todos e todos. O mínimo sería reprobable moita desa xente que participou na donación, que moitos medicamentos graban, non é posible. Centos. Eso é moi reprobable. Pero debemos tamén actuar con responsabilidade porque é sanitario, normas, e nós como ciudadanos temos outras normas no uso do sistema sanitario. E non podemos coller e guardar a medicina na casa como se fora unha botica. Os fármacos son para utilizar e ter solo aqueles que se utilizan. Non o concello. Parte coa facilidade que hai neste país de consumir fármacos médico, receta, pois a receta para os fármacos ten que consumilos, non deixar de consumilos cando a min me peta. Por lo tanto, é pedagóxico. Pedagóxico é de tendo que a xente compre fármacos, porte económicamente para comprar fármacos. Unha relación fármacos que pola casa, cando menos preocupante. Creo que necesitamos un pouco máis de concienciación ciudadana. Non o estamos facendo tal como ou menos eu partidario de outro tipo de sistema. Pero todo isto fundamental do sistema de saúde. Todo isto creo que o goberno xa se comprometeu con eles ao traslado. Tendo a cousa que me preocupa e a ver como fallamos. Ustedes saben seguramente o mesmo que sí. E é que hai que pagar factura os de por adiantado. Porque din que igual que a posteriori non a mandan. A xente paga o envío ou tal. Este concello paga normalmente polo traballo feito. Paga por adiantado. Entón hai que adiantar o pago da factura do envío de medicamentos para que logo a seu fin. Eu imos estudiar e imos facer, porque é o noso compromiso e así temos que ter. Feito onte estiven responsables desta situación, xeronme que ter un cálculo estimativo do que podería costar. Podamos non é política, nós estamos nunca nos máis é
Non, o compromiso é a totalidade. Pasar unha valoración e logo terei que falar a situación deste Concello a ver de que xeito se pode pagar, porque tamén me din isto me preocupa, que parte de cartos porte para facer entrar no país esas medicinas. E facer entrar, non quero dicir con que palabras me dicir, facer entrar as medicinas. Alguén pode pagar certas cousas que non son de rigor. Vostede dice que versa están buscando esa ternos de Paz, a totalidade do envío, cando saiba a totalidade do envío, se o envío son 50.000 euros, non, entendes? Se o envío son 1.000, sí. A esa cantidade supoño que non. Bueno, ti me entendes. Por outra parte, que se pidan dar medicamentos partido é efectivo que poden comprar medicamentos. Pero, claro, como me dis eso das partidas, é dicir que nas partidas de emerxencia social son nominais con DNI, que me traigan os DNI venezolanos que ten o tratamento de hipertensión ou dun colectivo que está recollendo pero que non son para uso dese colectivo. Non son para uso dese colectivo. Discrepo. O tema das acordo, tanto vostede como o sanitario, agora con a hai programas propios da apoiaríamos calquer campaña para un uso responsable dos medicamentos. Eu non lle botei a culpa a vostede. Non. Espero que se interprete eso das miñas verbas. De acordo. Podemos rematar, entón. As outras dúas cuestións, pois, vamos. Nós consideramos que esta moción, pois, de ter dado de goberno cas persoas e cas sociais que ten que caer con boa acollida por parte de Eu non entendín esta... Bueno, sí que entendí. Cualificar a moción de absurdo, porque... con vostede, sabe? Pero... eu reuníme con os que viñeron este colectivo. E logo vexo un do Partido está ben, isto é prácticos, prensa de escuela, tal, non sei que, está todo máis que falado e tal. Bueno, é parte deste interés que a política municipal. Está ben. E cantas veces dixen que é legítimo, bueno, unha vez máis. Pero sabemos do que estamos falando, falando de que este goberno xa asumiu o que nos está pedindo un xeito absurdo e non necesario. Ahora, estivo ben a súa exposición. Procedemos á votación. Votos a favor da moción do votos contra por estar xa en marcha porque estamos en o de goberno. Que punto, por favor? É un rogo. Solicitamos que dúas xente Longo votos Prado, Taballás, Carcello. Preguntas referente ás festas parroquiais. Temos a prensa de hoxe que vai as axudas a tarde.
parroquias que celebraron as festas van poder relativa a... Perdón. Brigada contra incendios. Vimos no xornal do martes 19 de xulho que o Larín vai aportar ao servicio 2 conductores a máis. Preguntamos se algún convenio que a Consellería de Medio Rural para poder optar a unha brigada completa contra incendios no Concello de Lalín. Segunda pregunta. Como a segunda? O preguntas? A pregunta No, as que queira. con respecto a isto. Ah, vale, o segundo apartado, vamos. Os doutores ofrecen a brigada terceira. Era o grupo de goberno que non é necesaria a brigada contra incendios. A cuarta, non consideran vostedes que é un erro tratar a brigada contra incendios este ano, dado o elevado material a choiva durante a primavera e as altas temperaturas deste preguntarlle ao Concello de Deportes se houve xornadas de portas abertas na... Non houve xornada de portas abertas. Iso, o primeiro, non sei polo roubo. Non sei, a ver, eu só pregunto. Ou xente que houbera portas abertas e que non se anunciara. Pregúntollo. Houve un día que o sistema cobro ao principio. Un día que o sistema non se dixo. Non se fixo esa actividade de engaño. Logo houve outro día que durante unhas horas Sí, bueno, eso... o roubo que houve que... Balance. Vamos que non tan arrogantes, dándose áreas cada goberno de staff de lista e que todas as valoradas por equipo técnico de país competentes estaban atendidas favorablemente. Facemos unha a prioridade social é similar a nosa. Por exemplo, é suficiente revisar as correspondentes partidas orzamentarias apartados, comproba que no ano de 2016 é o marco exacto, con posterioridade, e mesmo neste pleno, poñen modificación de crédito. Nos nestas materias, nestas áreas, sempre estaremos de acordo. Pero isto acredita, dado a óptima saúde económica que de recolleron. Segundo punto, indicar que as prioridades da Administración Autonómica, concretamente da Consellería de Política Social, que permite que todos os concellos galegos que da excluído tanto perciban ao longo de 2016 maior financiación externa, co cual permite que poidan incrementar as altas na partida de dependencia. Xa vin disculpas de antemao porque era senso. Déjame ver os seu rictus. Contenta, moi contenta e satisfeita.
Non teño dúbida ninguna. Gracias polo recoñecemento. Gracias polo recoñecemento. No, xa non podo decir que é mentira, porque é verdade, e segundo porque o recoñeceu. Seguinte a pregunta, tiña unha pregunta. A pregunta é como... Pero gracias por... Esta é a pregunta. Sí, pero digo, quero insistir en que lle agradezco moito. Que eu que recoñeceu? Veña. Que eu que recoñeceu, porque non me entero. Deixe falar a concelleira, por Non favor. tiña dúbida Veña. de eso. Por eso lle estamos recordando Veña, estas está ben. cousiñas. Non quero meter o dedo na ferida. Vamos ca pregunta. Veña. Como é Ve que estou coñecido, rápido, verdad? Veña. o SAF ten as dúas modalidades, dependencia e dependencia. En asignación de altas en SAF de dependencia, temos pregunta ou é rogo? constancia, é unha pregunta. Pois faga a pregunta, por favor. Que o ayuntamiento, a administración local non ten competencias, sino a administración autonómica. Dale a pregunta. A pregunta é, dado que libre concurrencia e de competencia van asignar altas da administración local a ter as demandas cubertas? Feito. Con estudio cal era igual, porque todo o que pediron, todas as salen 11 altas, vale. Logo, ampliación horaria, usuarios que altas. De casi usuarios de 10.000 euros al año. 9.850. Queres logo paso por mes. Entonces, as demandas que van a... Posible, pero non imos ter unha superficie a día. Cadamente van a existir baixas tamén. Van a existir. Entonces, baixas altas baixas. Bueno, nada, simplemente rogo que a cero. Pregunta, en que quedamos? Paz. A libre concurrencia trata de ser cero. Ti fíjate que ahora vai pasar a haber 53 mayo 15 8 sin lista de espera. Pero que nós temos que atender persoas. Hai máis preguntas? Rogos. Cando falten interno ou externo, bota Malaya os comités no dato, dando unha sombra de dúbida sobre a nosa honorabilidade. Eu que lle pediría ao alcalde é que o que apareceu aquí en que un ter carácter local manden a firma. Ou do contrario, haga unha investigación interna con todos os documentos, ter unha interna sobre toda a documentación. Dicen que cando hai un problema sempre ustedes o goberno con nós é que haga unha investigación interna, algo punible, rogo que lle fago. Outro rogo que lle fago é sempre fan doble de políticas sociais que a nós, de que eu non vexo nada novo baixo con respecto á nosa etapa nesas. Non está mal atendido,
pero tamén custaba mal atendido. Éramos un concello un bo nivel de polo tendo, pero xo tiñamos con nós. Nada novo baixo sol como para decir doble. Logo lle o PSOE cambiou o criterio por respecto a vixianza das cámaras. Alégrame moito. Mira a diferencia que hai estar dun lado ou do outro. Había destrozos no Pontiña que poñían cámaras tan constantes destrozos e podes. Recórdome o que puxo o PSOE dicindo de protección de datos, canto, chegou a denunciar, pero as cámaras estaban cando fixeron, puñamos de alta e comunicamos ya alta e a comunicar ya, pero non tiñamos a resposta deles. Por tanto, cando veño quero que me graben, pero temos que ter algunha ferramenta de defensa. E acórdome que para algunha cousa estaba alégrome de que o PSOE era de opinión e rógolle que sepan que para poñer cámaras garantía o organismo e vexo cámara na piscina. Eu non lle digo que non, nin vou estar en contra. Sepan, rógolle, que se documentan antes altos plexos e cumplir. E sobre todo sepan cámaras aquí da Casa Consistorial donus un montón de traballo, non digo poñer nun parque. Eso é complicado. Tanto que quede claro, estou de acordo, cámaras para evitar os destrozos como mire que fácil é recordarlle ao PSOE ese asunto que cando eles denunciaron as cámaras que era do Concello, e logo cando falamos de poñer no parque amenazar. Logo fagolle unha pregunta cando nos dan as respostas que o pleno ordinario para o mes de tal ou se non cando tocaba o pleno ordinario as preguntas do anterior. Vale. Bueno, pero se non vir, se non lo dades antes o ben non tocaba o xoves que ven. Está de acordo? Hostia, Paco. Foi un... Eu non mato pellico. Ese é un pleno extraordinario e podelo convocar. É único que... Sei que podo convocar cando queira, pero... Acordo, claro. Eu, en principio, non teño problema. Pepe. En principio queda para 16. Unha cousiña. Se non estamos todos, tampouco pasa nada. Vouche ler unha moción, porque o PSOE pide sinalización no de Pontiñas de Lancia. Abril do 2003. Ten excepción para o Pontiñas. Pregúntelle a Tobi que defendeu aquí e que nos denunciou as cámaras que había consistorio. Tobi o que dixo foi a vosa mala praxe, precisamente na Lei de Protección de Datos, que hubo que revisar todo eso. Cando se fala de cámara na... Sabes que non é o mismo espacio aberto que espacio pechado, onde só ten a obligación de sinalizar e dar conta. No caso das externas, moitas máis limitacións. O Concello só podes enfocar aquelas áreas, salir aquelas casas. Tens que enfocar solo as áreas que son propias. Que coñezo normal. E eu, na do Pontiñas, pedí, non eu. Eu que me alegro de que cambiara desde criterio. Non, é que o criterio xa tiña no ano 2013, que eu redatei a moción e a defendeu aquí o PSOE. Hai algunha pregunta máis? Imos rematar invitando unha vez máis a corporación o acto de... Perdón, señor Vilar. Moitas gracias, bo día.